dando unha productividade mensual ao señor X, á señora X, ao señor Y. No! É que precisamente o que intento con esta RPT é que eses complementos non sean a persona, sean o puesto. É dicir, a persona que está na Secretaría da Alcaldía mañán é outra, esa retribución queda igual. Me comprenden? O coordinador de obras mañán é outro, esa subida salarial queda igual. O que se pretende é precisamente os postos con máis responsabilidade, con máis experiencia, pero sobre todo con máis responsabilidade. Falamos dun bombero, falamos dun jefe da policía local, falamos do coordinador de obras que está todo o día na calle, falamos da secretaria da alcaldesa, que é unha señora que hoxe se chama dunha maneira e mañán se chamará de outra, porque se vai cando se vai a alcaldesa. Creo que máis imparcialidade non a pode haber. Entón, vostedes que prefieren? Que todos os meses haya un decreto de productividade? Pois, hombre, eu pensei que por lo menos aplaudirían eso, porque máis imparcialidade é imposible. No caso de prensa, pois eu creo que tamén na maioría dos concellos hai un gabinete de alcaldía que cesa cando cesa o alcalde. Non digo unha persona, un gabinete. Non hai máis que ver o Porriño. Un gabinete. Non hai máis que ver concellos das mareas, desa nueva ola que chegou a Galicia. Non hai máis que ver os gabinetes, porque eu me preocupei de ver o de Ferrol, o de Santiago ou o de Coruña. Non hai máis que ver os gabinetes. Aquí non hai gabinete ningún, non hai gabinete. Aquí hai unha señora que traballa coa alcaldesa, que se chama como se chama, e mañán se vai para o seu posto, que é Servicios Sociales, e vendrá quen queira o novo alcalde. Ou a mantendrán a ela. Bueno, pero hai unha persona de prensa que evidentemente fai o seu traballo con unha asistencia técnica, pero que é máis que razonable que un alcalde teña unha persona de prensa que sea da súa confianza. Alfonso, si mañán vostede é alcalde, lle gustaría que a persona de prensa fora a que teño eu? Seguro que non. Pero que é razonable. É razonable, no, pero si é así, si a súa anterior alcaldesa do Partido Socialista tiña un sistema igual que o que teño eu. Pero son cuestións que non dá lugar a debate. Que non dá lugar a debate. Ese é o problema desta RPT, de verdade lles pregunto. Eu creo que podemos estar en puntos distintos de pensamentos en un montón de cuestións, pero en esta non. Por iso lle ofrezco esta proposta e que acepten esta modificación. Lle ofrezco, e polo menos que se absteñan, pero non, que non voten en contra, porque de verdad que non é un tema político. Eu nin gano nin perdo en esto. Se trata de ter unha RPT o máis estable posible, que non estou pedindo nada para a alcaldesa nin para o goberno, é para os traballadores e para os servicios públicos. Deixemos 67.000 euros ou 65.000 euros para o ano 17 para dicir, bueno, pois facemos borrón e conta nova. Que é unha barbaridade de diñeiro. Bueno, pois se é o que vostedes propoñen, eu o acepto. RPT nova? Pois RPT nova. Pero este ano era imposible, o sea, queren a paga extra e queren RPT nova, é que non pode ser. Bastante é que contratamos unha empresa que leva todo o ano traballando con eles para tratar de axustar unha serie de cuestións. E mire, señor Troitiño, é bastante triste que a estas alturas da película sigamos falando da moción de censura. Pero eu lle vou a decir o que lle dixen moitas veces a unha persona que se sentaba aí, que a min non me importa, que me dá igual que me fai da moción de censura, porque mire, hai unha cousa que se chama democracia. E dentro do que é a democracia, hai distintas formas de acceder ao goberno de un concello. Entre elas, a moción de censura. E o que non este de acordo é que non é demócrata. E a democracia é así de enriquecedora. E polo tanto lle digo que, mire, aquí hai un partido que gobernou sempre gañando as eleccións. Eu tuve que estar na oposición habendo gañado as eleccións. E vendo como os que perdían gobernaban. E o que é peor, como non se poñían de acordo. E hubo un momento que na oposición había 12 personas e gobernando había 5. Que lle parece? Eso é democracia? Bueno, pois eso deu lugar a unha moción de censura. Pero mire, despois de haber ganado as eleccións por maioría absoluta dúas veces, eu creo que é un insulto ao pueblo seguir falando deso. Porque estamos aquí porque nos votou o pueblo de Mos. Inda que a vostede os porcentajes non lle den, pois fágaos, fágaos, porque eu estou aquí porque me votou o pueblo de Mos. Que non lle quepa ningunha duda. E que me veña a falar de rede clientelar. Pois mire, creo que a estas alturas ese discurso seu está pensado para fai 10 anos atrás ou 15 anos. Vostede está cunha alcaldesa transparente. Inda que queira dar a imagen de Lidia Arévalo clientelar, está moi equivocado. Eu trato, na medida do que podo, de axudar a todo o mundo. Na medida do que podo, porque traballar ou non no Concello non depende de min. Depende primeiro do INEM e despois dun tribunal donde hai que superalo cunhas probas que hai que superar. E cando vostede teña datos de que eso non é así, invítolle que vaia ao xulgado e que me denuncie e que diga que hai unha persona que entrou no Concello sin ter méritos e que entrou a dedo ou por decreto. Fágao. Eu lle reto a que o faga. Pero non é o caso, señor Tronquiño. E se usted ten esa osadía de falar de que o goberno ten a familia traballando, aquí hai unha persona, xa lle digo, que ten o irmán que se ganou un tribunal unha plaza con todo dereito como calquer mosense. Pero, sin embargo, non fala de Aurora, que traballou con nós. Non fala do fillo de Aurora, que traballou con nós. Por que non fala deso? Xa ve que clientelares somos, que hasta os de Gañamos traballan con nós. Ese é o clientelismo do goberno. Que todo o mundo, hai xente que iba na lista do Bloque, que hoxe ten unha plaza no Concello, e que, por certo, o fai moi ben. É dicir, aquí todo o mundo ten acceso a traballar en este concello si supera unhas probas. Lle reitero, isto non é un tema político, este é un tema de sentido común da organización municipal. Lles pido que pensen o voto. Desde logo vai salir adiante co voto da maioría do goberno, pero deberían de sopesalo, Alfonso. Polo menos as persoas que máis coñecen a casa, como é vostede, o seu grupo e o BNG. Si queren votar en contra, voten en contra. Desde logo, nós intentamos sempre consensuar cos traballadores a maioría dos temas e vamos a seguirlo facendo. Queren intervir? Votamos. Votos en contra. A ver. Bueno, é curioso, ¿no?, que digas que son son de Perdón. Que te trataba de ti e non corresponde. Me pode tratar como queira. Eu a vostede vouno tratar de vostede, pero vostede a mí tráteme como queira. Corresponde continuar, ¿no? Bueno, o da moción de censura, sabe que despois desa moción de censura e todas esas historias que houbo, se creou a lei antipartidismo. Non estamos falando da moción de censura, estamos falando dun cláusula que foi concelleiro, e que curiosamente, porque queredes, como queredes, Deixo que interveña. Como queredes falar de familiares, xusto, o xefe de policía local é familiar do cláusula. Que curioso. Eu faríalle unha pregunta ao xefe da policía local que está presente. Cantos anos leva traballando neste concello? 30? Por aí, 30 anos, que Gerardo é policía local deste concello. O que pasa é que vostede ten pouco coñecemento. Bueno, se vai a seguir intervindo coa moción de censura, non ten a palabra, desde logo, o sea que isto xa está máis que debatido. Algunha cousa máis? Está máis que debatido. Vale. Votos en contra, Partido Socialista, BNG, Gañamos, votos a favor, Partido Popular, queda aprobado por maioría. E pasamos ao cuarto punto da orden do día, que é o presuposto municipal para o ano 2016. Foi sometido á Comisión Informativa de Facenda, Contratación, en data de 26 de novembro de 2015, ditaminouse favorablemente cos votos a favor do grupo do PP, votando en contra Gañamos, o grupo do BNG e coa abstención do grupo do PSOE. Gracias. Ten a palabra Gañamos. Bueno, nós consideramos que neste presuposto hai cousas coas que non estamos de acordo e, polo tanto, non temos máis remedio que explicar por que non estamos de acordo. No apartado de ingresos, comentou o compañeiro do PSOE na comisión informativa, creo que con bo acerto, non quero pisarlle o territorio, por si despois quero intervir, pero que desaparecen as infraccións urbanísticas no tema de ingresos. Cousa extraña, cando se fala deste tema, cando sabemos que hai cantidad de infraccións urbanísticas. Sin ir máis lonxe, nesa nave inmensa que se está facendo alá no Alto de Pedreiros, que ten tres ou catro alturas pola parte de abaixo, que pertenece. Pertenece a unha empresa moi potente. Despois de nós levar denunciando esa nave durante 3 ou 4 meses, aínda non temos o informe definitivo. E a policía local, cando acude a esa nave, en vez de abrir un expediente sancionador, informa de que non está o cartel posto. E non sei por qué desaparecen a cantidad de vados que hai por aí utilizados por moitos veciños, pero sin o cartel reglamentario. E por que non se contempla o de infraccións como ingreso po concello? Reducen tamén os ingresos das multas dunha maneira increíble. Claro, nós cando pedimos un informe hai uns meses de por que non se multa aos numerosos camións que pasan polo camiño de Rosalino nun limitaxe de tonelada 5,5, non se nos contesta. Dice que non hai ningunha sanción. Nos dice que non se contesta porque non hai sancións de seguimiento de todo eso. Entón, como imos estar a favor deses? Non, existen numerosos gastos que consideramos superfluos. Non imos parar de repetir. Xa falamos antes, o que nós consideramos exagerado o gasto que se fai actualmente en personal. Consideramos exagerado. Consideramos gasto superfluo un alumeado de Nadal de 15.000 euros, unha festa da rosa de 10.000, unhas postais de 12.000 euros, en publicidade e propaganda de 1.000, en emisión, bueno, en relación dos postos de traballo, vanse a gastar outros 5.000 euros, parece que sempre estamos revisando, porque sempre aparecerá alguén para colocar. E non hai un inventario de outros 21.000 euros no inventario de camiños, numerosas partidas sin especificar, gastos varios. E, bueno, o responsable de medios de comunicación, pois dice que non existen, por lo tanto, criterios obxectivos en base ao impacto social e beneficiarios dos clubs deportivos. Tamén isto xa falaron outros compañeros, eu creo que deben tratar eles dos outros. E existe un elevado gasto que nós levamos desde que entramos no equipo de goberno, 165.000 euros, con cinco exclusivas. Xa sei que son reiterativo, e vou ser reiterativo máis, e algún día vai explicar a señora alcaldesa se ahora desconta os cartos que cobra a Diputación para non cobrar máis de 48.000 euros. Xa vou explicar. A ver se por fin podemos reducir os costes. E non estamos de acordo porque se crean sete comisións informativas nun concello onde a maioría dos concellos ten catro. E de tal maneira, o outro día gastamos en 2 horas 3.000 euros e se eu a 165 horas por concelleiro. Que cobramos? E, a pesar de vocês dicen que sempre estades co mismo. Pois si, sempre estamos co mismo. Porque, ao final, non se reducen cousas importantes. Cando van ás asociacións culturales a pedir cartos, din, non hai cartos. Cando hai que arreglar un camiño, non hai cartos. Porque os gastos vanse nestas historias todas que parece que son moi obxectivas, moi claras, pero que non fan progresar o Concello de Mos. Por lo tanto, o noso voto vai ser un rotundo non a estes presupostos. Gracias, Partido Socialista. Ben, pola nosa banda, non agradézolle ao voceiro de Gañamos, pois que nos quera manter a legitimidade sobre ou a autoría sobre detectar as infraccións urbanísticas, pero creo que non merecemos esa honra, posto que creo que foi algo xeneral cando saltou, alguén o puxo por encima da mesa, non recordo quen, pero sí que saltou sobre todo cando despois a concelleira de Urbanismo relataba que sí que había ingresos por ese capítulo, por el motivo polo cal todos nos sorprendemos deste detalle, non? Entonces entendemos que neste caso pois debeu ser un fallo da maquinaria perfectamente engrasada de urbanismo, pois que gripou e non lle pasou o dato ao concelleiro de Facenda, imaginamos. En canto, bueno, simplemente da intervención antes do voceiro, simplemente unha cousa, nós non estamos en contra dos 21.000 euros de inventario de camiños, senón que todo o contrario, que gustaríamos que por fin se fagan unha vez. Que poñamos máis diñeiro. No, non que poñamos máis, pero por lo menos Lle parece unha cantidad. Que se faga. Vostede está conta da necesidade que é eso. Porque é algo que vén sendo reclamado por as asociacións desde fai tempo. Creo que levábamos prácticamente todos no noso programa electoral, o sea que eso se podemos levar adiante, pois mellor que mellor. Solo será nesa. Sí. En canto, bueno, xa se comentou na comisión, podémoslo facer constar aquí tamén no pleno, que está claro que as partidas presupuestarias no capítulo de obras, iluminación e demais, son partidas que van con unha cantidade que a simple vista pode parecer unha cantidade importante, e o é, pero tamén, como xa se recoñeceu, pois simple e llanamente o marxen de maniobra é cero porque son para pagar facturas que están pendentes. Polo tanto, vamos a ter aí unha operativa un tanto limitada. Nos aí reiteramos, como xa fixemos na comisión, pois a nosa disponibilidade para que, agora que pois, son outros os que gobernan na Diputación, pois que o bo trato que recibimos por parte da Diputación con outro goberno, pois agora con este siga sendo así, como demostra o feito xa da previsión da partida que a Diputación vai destinar ao Concello de Mos neste ano, que supera en 200.000 euros a do ano anterior. Vamos a ver, súbense partidas presupuestarias, non vou entrar a analizar unha por unha, porque sempre se di que o Partido Socialista ven aquí a aburrirlles falando das partidas unha por unha, entonces non vamos a facer máis xenérico, ou non a facer máis xenérico. Falan vostedes de que subiron os capítulos de partidas sociais, é así. Estes son os presupostos do goberno, son o seu presuposto, o presuposto do Partido Popular de Mos. E, polo tanto, suben partidas presupuestarias, pero, bueno, todos sabemos o que son os presupuestos. Os presupuestos, despois, en función da necesidade, a veces, pois, tamén da visión política que se teña dunhas eleccións próximas ou demais, pois estes capítulos cámbianse dun lado ao outro en función, pois, precisamente deses factores ou esas características. Polo tanto, decir, defender, votarlles a favor estes presupostos non sería posible. Decirlles que son os presupostos onde as partidas de gastos e sobre todo de ingresos están cada vez máis axustadas. Entonces, cal vai a ser o sentido do voto do Partido Socialista? O sentido do voto do Partido Socialista estivémonos para analizalo, para falarlo entre os compañeiros do grupo municipal, e para revisalo e comparalo cos presupostos anteriores que este goberno leva presentado durante todos estes anos. E, por lo tanto, o noso voto ten que ser un voto en contra. Simple e llanamente porque ou ben nos tomaron o pelo antes ou non lo están tomando agora. Porque hai partidas presupuestarias que baixaron de 100.000 a 5.000 euros. Partidas presupuestarias de ingresos. Se vostedes tiñan esas previsións e baixamos de 100.000 a 5.000, algo está fallando. Ou antes estaban infladas ou agora están minimizadas. Algo pasa. Polo tanto, temos que ser coherentes. Nós, se houbésemos tido a confianza dos veciños de Mos para gobernar, probablemente o que presentaríamos aquí serían outros orzamentos totalmente distintos ou algo distintos porque a situación económica real do Concello quen mellor a coñece, son vostedes. É dicir, nós accedemos aos datos que accedemos, pero a visión global teñen vostedes moito mellor que a nós. E, polo tanto, entendemos que, desde o punto de vista de que estes son os seus presupostos e non son os nosos, e que nós os faríamos de outra maneira, pois non vamos a poder votarlle a favor. Moitas gracias. Gracias. Ben, ao final, bueno, pois quen dixo na comisión o tema ese, foi o BNG, o de que non hai orzamento por cuestións urbanísticas, pero bueno, é un exemplo. Tampouco, tal como dixemos na comisión, non vamos a entrar en partidas, non? Porque eso, digamos que é unha trampa, porque sería valorar ou darle un valor aos orzamentos que ao final non son os nosos. Os orzamentos, unha estimación de gasto e de ingreso. Vimos durante moitísimos anos que aquí se cuadran as contas. Simplemente, ás veces había ingresos por multas non sei cuantos miles de euros, ao seguinte menos, o IBI, tal. Al final se cuadra, al final cuadrar as contas con ingresos, non? Pero bueno, al final son eso, pues, oye, pues é un orzamento, tampouco vamos a... Pero o que non podemos tampouco é pedir que desde os grupos políticos da oposición, pues, batamos ou aplaudamos, vamos, con gran algarabía o tema, non? Bueno, porque al final, pues, sí, vamos a aumentar esta partida porque me parece ben. Dicía, joder, pues, bueno, pues mira, nos votas a favor e aumentamos a partida. Pero al final a partida se gasta ou non se gasta, está de bueno, no, pues, estamos un pouco, políticamente sabemos que funciona así, ¿no? Entonces, nós nunca vamos a poder apoyar un presupuesto. Nunca por el sentido, porque o gasto é discrecional e potestativo voso. Facedes o que queirades con el. Cousa que, por outra parte, é o normal. Por lo tanto, eu creo que, por moito que discutamos partidas arriba, partidas abaixo, hai cosas que están ben, bueno, un tema que está, hai cosas que están ben, hai outras cosas que poden estar peor, pero claro, se entramos a valorar unha a unha, al final nos diredes, bueno, si tú non te gusta esta, de onde me quitas para compensar isto? De que partida me quitas esto? Ah, no, non vamos a entrar nese xogo. Nós consideramos que son os vosos orzamentos, vale? Nós, por tanto, non son os nosos. Vos sabedes que facedes con eles, pero nós, como sempre o dixemos, claramente non nos fiamos de vos no económico. No económico non nos fiamos de vos, por lo tanto... Bueno, por lo menos xa matiza, no económico. Bueno, tampouco, porque para que vamos a entrar en máis profundidade. No, antes non matizaba, dicía que non se fiaba de nós. Bueno, vale. Gracias, Miguel. Bueno, pues entonces non vamos a entrar en partidas porque al final sería por dar un valor a un orzamento que non é o noso. E, por suposto, imos votar en contra. Gracias. Ten a palabra o concelleiro de Facenda, Alberto Gómez. Bueno, buenos días a todos. Vamos a facer un pequeno resumen. Presentamos o exercicio 2015-2016, presupuesto, un orzamento que este ano ascende a 9.534.000 euros, 945.000 euros máis, sabedes polo tema de o ano pasado iba a basura, que se quitara a basura, pois no principio iba a ir o tema de Diputación, que todo é certo, entonces por iso aumenta estes 945.000 euros máis. Un presupuesto real, como vos dixen que na comisión, dixen un presupuesto máis real posible, porque así o é, e o máis axustado posible. En tema de ingresos, vou falar o que vamos a ingresar este ano, cuestión de prevención. IBI urbana vamos a ingresar uns 1.480.000 euros, vehículos 1.213.000, UIAE 690.000, UICE 360.000, tasa de lixo 680.000 e tributos de Estado, preguntando polo incremento do ano pasado se recaudaron 2.972.000, este ano hai unha previsión de crecimento e se recaudará 3.015.000 euros. En materia de gastos, sabedes que temos o gasto de personal, a nova RGT que subirá alrededor de 60.000 euros, temos un incremento do 1% do salario, que é o que sube o salario funcionario, que pasará do 2016 ao 1%, e sobre a partida de recuperación da paga extra, que é o 50% restante que asumiremos no ano 2016. Pasáramos, vou facer un resumo moi detallado, pero que vos quede ben claro, non vou botar aquí unha hora que hai de pega e de pego, porque aparte eu creo que vos sodes conocedores de que este presupuesto é moi fácil de aprobar e creo que o voso silencio tamén o dice todo. Non vamos a amargar aquí a paciencia. Está social, nós temos moi claro que queremos aprobar aquí, temos moi claro que necesitamos este presupuesto. Subida, bienestar social, importantísimo. Educación, manter a educación, fundamental, e empleo. En bienestar social subimos un 38%, nunha partida total de 773.000 euros. No cal sube 213.000 euros. Se incrementa unha partida de emerxencia social en 5.000 euros. Se incrementa a partida de axuda fogal en 100.000 euros. Se dota a partida para a construcción da nova escola de Veigadaña, dejamos a partida na escola que vamos a facer de a guardería nova, se dota con 40.000 euros, que é a parte que nos toca no ano 2016. Se mantén a partida para a prestación do centro de servicio da vecina, un tema tan importante. Se mantén. Depois pasamos a educación. A educación subimos o presupuesto un casi un 2 ou 3%. Se mantén unha partida de 600.000 euros, que a min a verdad que me parece unha animalada. Pero seguimos manténdoa. E digo porque unha animalada, porque eu creo que é un servicio que a Xunta tiña que implicarse moito máis e nós derivar moito máis gastos. Sempre é que así a realidad, é dicir, que gastemos nós como 100 millóns de pesetas en mantenimientos, porque nós non damos as clases, ni pagamos os profesores, nada diso. Pois somos nós quen pagamos o mantenimento dos colegios, son 100 millóns de pesetas. Eu son dos primeiros que levo moitos anos dicindo de que a Xunta tiña que asumir máis responsabilidades que quitarnos a nosos gastos. Pero bueno, seguimos incrementando máis. Se incrementa a subvención da banda de música. É dicir, como sabedes ben, este ano pasa a ser conservatorio, pois subiu 5.000 euros máis. Seguimos mantendo a subvención de actividades extraescolares de educación. Mantén as partidas para mellorar todas as actividades extraculares que se viñan realizando por parte de Kelly. En deporte destacar, gustaríame a Troitiño dicirlle, porque o outro día o mireino perdido, e aínda hoxe aínda se perdeu aínda moito máis. Porque de verdade, eu me daría vergonza presentarme á alcaldía e non ter nin puta idea do que é saber un presupuesto. Eu lle preguntaría á persona que ten ao seu lado, que ten bastante máis idea que usted. Como preguntarme, non é que me pregunte usted a min, non ten por que dirigirse a min, eu sei que usted me quere preguntar ao concejal, pero non me pregunte a min, pregúntelle ao funcionario que está alí sentado e dicirlle, oye, esta parte do campo de fútbol, de que é? Porque dicir, no, é que vos tes aí 12.000 euros, e non sei pa que é esa partida, ou 12.000, no, sí, 12.000. Oye, non me pregunte a min, pero pregúntelle usted ao funcionario de turno que é o interventor, que sabe mellor que a min o presupuesto, porque el sabe cada partida pa que é. É como dicir a mí na comisión, é que teño 12.000 euros aí e non sabe por que é. Pois, lo explica perfectamente, pois 12.000 euros po campo de fútbol de Mos son unhas obras que se fixeron o ano pasado, non chegou o diñeiro para rematalas e se mete en presupuesto deste ano. Pero non entendo como pode botarse a rir e dicir tío, 12.000 euros aí po campo de fútbol de Mos, como se nós tiramos diñeiro así porque sí, é dicir. E depois outra cousa, quito, comentou usted ahora mismo, 12.000 euros pa postais. Usted que cree que son postais de Navidad? Usted non sabe que son as postais? Non sabe, de verdad que non sabe que son as postais. Non sabe. Non sabe, non? Usted que pensa que son regalos de Navidad, as postales aos reis e aos correis? Pois é correos, ó. É o gasto de correos, hermano. Eu, apóiese un pouco no que ten ao seu lado. Que de verdad que ten moito conocimento esa persona. Ou se non ten o sitio. Hostia, pero é que é verdad, joder. É que dice unha cousa que a mí me daría vergonza estar aí. E usted quere representar o concello máis como alcalde. Bueno, eu fago o que queira, eu de verdad que non... Pero aquí fai preguntas que eu digo, hostia, é pa botarse ao verdad. En deporte, fixen unha partida po club de ajedrez, de 500 euros tamén, porque eu son apoio os deportes minoritarios, me encanta apoiar os deportes minoritarios. Como ben dixen, a escuela, o campo de fútbol das Balotas, leva unha partida de 12.000 euros pa terminar as obras do campo de fútbol, uns vestuarios sen terminar, un almacén e catro tonterías que era por rematar. Por iso se dotou cunha partida de 12.000 euros que viñan das obras anteriores da Diputación. Manténse, as subvencións se manteñen todas, só se quitou a subvención do campo do Louredo, porque o do Louredo este ano desapareceu, é dicir, non hai club de fútbol de Louredo, entón, por iso se eliminou. Vamos a ver, había a subvención do club patinaje que era de 5.800 euros. Que pasa? Estaba repartida en 3.800 euros, eran 3.000 ao club de patinaje de Mos e 800 euros era para Rosaleda. Entón este ano que fixen foi tirar directamente 800 euros para o patinaje de Rosaleda e 3.000 para patinaje, para que poidan cobrar derivado de cada un a súa subvención, porque tiñan un conxunto. Entón era un pouco follón. Vamos a ver. Seguimos. En fomento de emprego, é dicir, en fomento de emprego que creceu un 14%, é dicir, ascende a 210.000 euros, incrementa a partida da axencia de colocación en 7.500 euros e pasa a 25.000 euros máis. Resaltar, é que non vou seguir dando datos, é dicir, mantemos empleo, a bienestar social un 38%, cultura sube a participación 30.000 euros máis. Non, creo que non hai máis que defender. Dar datos por dar é unha tontería. E seguimos tendo as líneas de crédito para mantenimiento de limpeza de cunetas, para mantenimiento de materiales tanto como palas, materiales de construcción, servicios de limpieza, alumeado, parques e xardíns. Eu non vos pido que votedes a favor, pero realmente un presupuesto tan realista como este non existe. Como ben me dice Alfonso, eu outro día, porque me gusta ser sincero, me gusta ser sincero. O outro día Alfonso me dicía, Alberto, eu sei que isto que tes o presupuesto en vías e obras, sei que vai ser reducción institucionales. E eu dixen, Alfonso, pois claro que sí, claro que vai haber reducción institucionales. Non vamos a mentirnos porque engañarnos nós mismos, vamos. E así o presupuesto. Non vos pido que me votedes a favor, pero a mí como unha silencio tamén me vale. Eu entendo moi ben. Moitas gracias. Algunha intervención? Eu non falei para nada do campo das Baloutas, para nada. sobre a distribución, que ademais foi unha distribución que fixo tamén o Partido Socialista, sobre un criterio diferente para distribuir os cartos, pero estaban de acordo. Correcto, sí. Eu non sei a que ven ahora falar do campeonato Arouca. No, para un momento. É dicir que eu tuve que preguntar por aí, non sei. Home, vamos a ver, é que se ti me preguntas, se vas ao orzamento e miras que hai 12.000 euros no campo de fútbol Alotas, que especificaba en deportes. Pero eu falei agora do campo. No, pero me falaxe na comisión. Eu que che escuito na comisión, cada... Sí, pero o que eu escuito na comisión, pois me pleno digo aquí. Igual que a ti che gusta vir aquí e dicir nombres e tonterías que dices. Pois eu vim aquí, e porque a mí son tonterías na comisión, vim aquí e conto aquí, cada un conto onde quere. É dicir, é que me veñas a dicir a min que son 12.000 euros, ou que me digas que postais, como aínda acabo de dicir, é dicir, é que eu penso que aínda estás pensando que as postais son as que mandaba do Concello, non sei a quen. Postais é correos, é o gasto dos correos. Pero é tan fácil, é tan fácil como coller o presuposto na man e se me queres preguntar e dicir, oye, Alberto, mira, este gasto que tes aquí presupostado para o ano que vén no campo das Balotas, de que é? Eu te explico, oye, mira, son as obras que quedaron pendentes no campo de fútbol das Balotas, tal. Pero é tan fácil como coller o interventor, vas ao interventor e dices, oye, mira, esta partida de que é? E te explica, porque ele é o que mellor sabe diso. Eu non che preguntei porque eu non sei. Pero me preguntache a min de que eran esos 12.000 euros na comisión. Como os gastos postales, é dicir, este home debe pensar que son tarjetas destas de Navidad. No. Pero bueno, a ver, que é unha tontería. E Terra Azul que me dices que eu lle dixen lle dixen a Alfonso que tiña toda razón, e po presuposto do ano que vén, vou facelo así. Os clubes, a verdad que non hai que darlle subvención se suben de categorías ou baixan, hai que botarlle polo traballo que fan e pola cantidad de anos que teñen. Non hai que premialos porque suben a primeira regional ou suben a... No, ten toda razón, é po ano. Sí, señora, tiña toda razón, Alfonso. Se pode modificar ahora, modificalo. Pero se modificamos ahora mismo, teño que andar sus partidas e baixalas, é dicir, non mo, entendes? Ahora ten que dar como está, non vou andar a pasar aí. Estamos de acordo que ahora é imposible. Exactamente, non podo tocar, pero po ano, se lle dixen a Alfonso, e tiña toda razón. É unha intervención, eu simplemente, como alcaldesa, vou defender as contas que por oitava vez traio a este pleno do mes de novembro, e me parece que o maior compromiso que puden asumir cos mosenses e que non lles vou a fallar, que dixen sempre que mentres fose alcaldesa as contas de Mos serían aprobadas antes de terminar o exercicio. Eu padecín o desorden que se produce e un montón de consecuencias peores que un desorden, senón que son cuestións de contas, de exercicios onde os recoñecementos extrajudiciales de crédito pois, eran máis que abundantes e demais, e creo que todo ao final parte de non ter unhas contas aprobadas en tempo e forma. Me gustaría que se en algún momento será, no momento que eu non sea alcaldesa e o novo alcalde sexa do Partido Popular, sexa de calquera outra forza política, que isto nunca cambiase, porque de verdad que creo que é o máis importante. Que o Concello de Mos teña unhas contas aprobadas antes de rematar o ano. Por eso me sinto, pois, neste caso hoxe contenta de poder conseguir unha vez máis e sobre todo pois falar dun orzamento que está claramente en este caso destacado pola contención do gasto, polas medidas de aforro que ao final o que fan é que cada ano a débeda vaya disminuindo ata chegar a dentro de 8 anos que a débeda esté en números cero. Sabedes que non hai plan de inversión, que nunca hai plan de inversións, que o que temos é pois, outras administracións que son as que se ocupan de facer os plans de inversións deste concello e non ir a préstamos bancarios donde, pois, ao final perjudicaríamos máis estas contas. O dato máis importante, como dicía o concelleiro de Facenda, pois son os ingresos reais. Eu creo que nunca en esta casa, nin con outros alcaldes, nin comigo mesma, se fixeron uns ingresos tan reales como se están a presentar no día de hoxe. Por eso, Alfonso, cando se sorprendía de que había unha serie de ingresos que rebaixaba a alcaldesa, pois é por eso, porque o que intentamos cada ano é ser o máis precisos posible. E se hai uns ingresos que o ano pasado creíamos que se iban a ir a 100.000 euros máis, e as contas nos dan un número contrario, pois este ano tratamos de axustalo o máis posible. Por eso hai un informe de intervención que avalan as palabras que eu vos estou a contar. Me comprometín cos mosenses no mes de maio a que sería a legislatura das personas e o estou a demostrar. A legislatura do benestar, a legislatura do emprego, e así será nos próximos 4 anos. A partida de benestar aumenta 200.000 euros, donde basicamente vai todo dirixido á axuda no fogar e á emerxencia social. Creo que hai un dato importantísimo neste orzamento, que é a apertura da nova escola infantil de Veigadaña, e tocante ao emprego, pois como ben decía o compañeiro, hai unha subida case do 15%. Todos podemos ver como o Centro de Desarrollo Local, hoxe a Axencia Galega de Colocación, ten dous obradoiros, ten un plan de emprego, ten cursos AFD e ten unha actividade frenética como non se recordaba en esta casa, e o compromiso que asumo hoxe de novo é de que así sexa nos próximos 4 anos. Se aumenta a partida de educación dunha forma importante, en mantemento de colexios, en programas cos escolares, en comedores, etcétera, etcétera, etcétera. Hai un dato novo que é o transporte municipal, que xunto co transporte metropolitano, pois seremos quen de poñer unha comunicación como se merece este concello, e seguiremos a mellorar servicios para dar, como hasta ahora, os servicios de primeira, sempre mellorables, desde logo, e tamén a mellorar as infraestructuras. Creo que hai que destacar tamén as axudas á cultura, que seguimos a manter ese tecido asociativo tan importante para nós, con esas pequenas axudas que lle podemos dar, e que este ano se veu incrementado unha cantidade razonable na Escola de Música, que xa é conservatorio, e que ademais temos a sorte de ter un conservatorio en Mos e que non é municipal. Iso é unha sorte, por eso queremos seguir a apoialo, e por suposto o deporte, que ademais de apoiar o deporte base con todo o que son esas axudas económicas, pois tratamos de pouco a pouco ir facendo melloras nos nosos campos de fútbol, en a piscina, en todos os centros deportivos educativos. Eu sei que votar a favor, pois casi en contra de ser oposición, por desgracia, pero sei que no seu interior todos se dan conta de que son uns orzamentos como para votar a favor. Troitiño, que me diga vostede de todo o que son estas contas, que vostede reduzca a crítica á Festa da Rosa, a Festa da Rosa, o alumeado de Nadal, mire, eu creo que aos mosenses tamén lle gusta presumir de concello. E hai un término medio entre gastar por encima do que se pode e ter un concello que parece que somos pobres. E pobres de espírito non o somos nunca, porque todos queremos presumir do noso concello de Mos. Con máis ou con menos economía. E, polo tanto, creo que nos gusta ver o noso concello cun alumeado de Nadal. Desde logo, podía ser un alumeado mellor sempre. Que nos gustaría ter un alumeado mellor sempre. Nos gustaría ir ás parroquias cun alumeado tamén, e non podemos, pero polo menos alumear o multiusos, a casa consistorial, a avenida de San Guillén por onde pasa a cabalgata, a avenida de Puxeiros, San Eleuterio, San Rafael, as entradas ao concello, e iso costa 15.000 euros, porque menos é imposible. Entonces, eu lle digo que defendo os 15.000 euros porque o defenderían todos os mosenses, que sería, desde logo, eliminar esa partida, ter o concello a oscuras, estou segura de que non é o que quere a xente de Mos. Xa é un presuposto austero, porque calquer concello de Pontevedra gastaría, ou gasta, polo menos o doble do que gasta o concello de Mos. E a festa da Rosa costa 10.000 euros. Eu estou contenta de que vostede dixera a cantidad, porque esa é a cantidad dun goberno austero, que solo destinemos 10.000 euros á festa da Rosa. Calquera festa deste concello de parroquia, as festas que homenaxean os nosos santos, as nosas vírgenes e cristos, calquera delas costa 4 veces máis que esta. Calquera delas. Temos un concello donde hai, pois, como mínimo unhas 30 festas entre todas as parroquias. Eso que significa? Pois que os veciños de Mos, a pesar de non poder, fan un esforzo por celebrar as tradicións, as culturas, a nosa historia, señor Troitiño. Ao mellor vostede non a coñece, pero eu xa coñezo dende ben pequena. E a nosa historia é a historia de San Pedro de Cela, de San Miguel de Pereira, de Santa Eulalia de Mos, de Santa María de Santiñeda, etcétera, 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 etcétera. E tamén é a festa da Rosa de Mos, a festa que celebramos todos e todas as mosenses. E, polo tanto, lle digo que 10.000 euros é pouco, pero de momento solo poden ser 10.000. O mellor ano que vén temos 20.000, xa llo digo porque se se vai asustar todavía máis, é que nos gustaría ter máis presuposto para isto. Porque primeiro de todo é aumentar o gasto social, primeiro de todo é aumentar as partidas de emprego, pero a festa da Rosa tamén ten que existir. Entonces, como vostede dice que si me molesta, que vai a dicir sempre o mesmo en canto aos salarios, non me molesta. Xa sei que vai a ser o que vostede diga sempre, eu invito a que o diga. Cando non dice nada máis, é boa señal é que as cousas van ben. Queridos concelleiros e concelleiras, non se pode engañar cando se fala de que a Deputación de Pontevedra, a nova Deputación, vai invertir máis en Mos que a anterior Deputación. Non se pode mentir. Non se pode mentir porque eu teño os números, pero eu teño os números. Pero é que llos pedín ao interventor, porque hai unha presidenta aí que se dedica a rebatir uns números que eu lle digo, nin o que diga a presidenta da Diputación, nin o que diga a alcaldesa de Mos, son os números do interventor. E os números do interventor dicen que se invirte menos este ano 16 que o 15. Os números do interventor de Mos dice que a Deputación de Pontevedra nos invertiu o ano pasado neste concello máis de 900.000 euros. E a presidenta da Deputación dice que 600.000. Eu sei que lle interesa dar un dato que non é real, pero Alfonso, eu lle invito a que vaia á intervención e ese informe que eu lle pedín, llo dé a vostede. É un informe do interventor onde dice que certifica o que se invertiu neste concello no ano 15. E son casi 1 millón de euros. Por desgracia, 200.000 euros menos do que nos corresponde este ano. Así que eu non lle quero decir que sea pouco ou moito, pero cada un co seu. Bueno, eu remato, non sei se queren facer algunha intervención máis. Sí. Bueno, as partidas esas que non están clasificadas, esas que poden ser, igual que a crítica que xa fixen antes, a repetir, ben xustificado o planteamento diferente de poderes públicos, dos costes que supón a RPT, o coste que supón esas cosas que nós consideramos gastos superfluos, outros gastos que non competen ao campo fiscal, como a que a algún compañeiro voso lle parece excesivos en bienestar social ou cultura e educación, creo que había que aumentalos. Había que reducilos de todas as cosas que nós consideramos superfluas. E é que, bueno, ao final, o motivo de nós pretender aforrar naquilo que non vai desenvolver o Concello é porque nós seguimos tendo unha deuda de 11 millóns de euros. Este Concello. E entonces, non podemos permitirnos cosas que se poden permitir noutros concellos. E esta é a justificación de que nós, pois, critiquemos o que nós consideramos gastos superfluos e defendamos, pois, que se gastan outras cousas como máis de 2.000 euros, por exemplo, por libros, que só vai 2.000 euros por libro. Bueno, sí. Ben, concelleiro do Goberno, decirles tan solo que por parte do Grupo Municipal Socialista o que nos preocupa precisamente a previsión. Non decimos nin que a previsión este mal, nin este ben, non estexa basada en resultados ou estexa basado, pois, en realidades ou non. Nin eso. Preocúpanos que se estes son os datos, aquí o que se pode ler entre líneas, é un dato importante nos presupostos, é que hai un parón e unha certa recesión na actividade económica deste concello. Se vostedes levan o seu presuposto, e por eso falaba eu desas diferencias entre outros anos e este, as previsións á baixa, pois se falábamos, por exemplo, indicadores importantes, indicadores onde se falaba de que había unha previsión de ingresos de licencias urbanísticas, dende falábamos de casi de preto de 45.000 euros, de repente baixamos a 17.000. Eso é preocupante, unha cifra preocupante. Estamos falando de máis do 50%. Estamos falando tamén noutro indicador económico, que é o que se pretendía, o que se pretende ingresar na partida de tasas por apertura de establecemento. Perdón, Alfonso, o de licencias urbanísticas a que te refires? Porque eu non encontro ese dato. O sea, está moi igualado, hai 17.000 no 14, 11.000... A tasa, vamos a ver, tasa de licencias urbanísticas. Claro. Ben, a previsión no 2015 era de 42.652,14. Ah, vale, correcto. Falo de previsións, Vale. De datos reais. As previsións baixaron de 42.000 a 17.000. As previsións económicas de apertura de establecementos, que é un importante indicador económico neste concello, de todos, pois baixa de 75.000 a 58.000. Por poñer a nota graciosa, que non é graciosa, porque é un indicador económico tamén, como a súa previsión de ingresos por celebración de bodas, baixa de 2.000 a 500. É dicir, a xente xa non ten cartos ni siquiera para facer este acto a través do concello. Vamos a ver, nós o que non decimos, como eu lles explicaba antes, que non se estea a falar. de datos reais, que as previsicións agora mesmo non sexan as reais. Quizá antes eran excesivamente optimistas, pero algo non se está facendo ben, algo ten que cambiar. Se queremos que se produza unha reactivación económica neste concello, os datos dos presupostos é o que nos levan a pensar. A calquera veciño de Mos que colla os presupostos teña unha certa idea de cifras e do que significa cada cousa, pode ver o mismo que vemos nós. É dicir, se hai esa baixada, que ahora é máis realista, de acordo, pero se ahora é máis realista, está baixando das previsións anteriores que se facían en función dos gastos, das realidades do ano anterior, algo está pasando importante e que non é o que se di bo para os veciños de Mos. Xa para rematar, fruto desa, pois, bueno, nesa man tendida por parte do concelleiro de Facenda os presupostos de outros anos, queren vostedes que non votemos, que lle demos un marxen de maniobra e non votemos en contra das contas. Eu dígolle, igual que fixemos esa aportación, que é simbólica, esa aportación que se fixo na comisión polo tema de deportes, e, bueno, levábamos no programa e creemos que sería máis xusto igual que se fai no plan cultural e non a puxemos nós. Pois, neste caso, dicir que, bueno, tamén é significativo que a proposta que o ano pasado fixemos os presupostos deste ano, que foi aquí que se modifica, se aumentaran 10.000 euros a partida de emerxencia social que se fixo in situ aquí no mismo pleno, pois, de feito está recollido, o cal quería dicir que algo de razón podíamos ter en que era necesaria esa cifra, non? Entonces, eu invitaría... Si quere aportar algo, eu acepto. Non vamos a entrar nese tema agora, pero sí, non queremos entrar nese tema agora, pero o que sí que lle decimos é que van a contar co Grupo Municipal Socialista para preparar os presupostos e que sean máis axeitados con esas e outras ideas, pero el presuposto real, eu agradézolle que en 8 anos eu non os vivín antes, entonces non sei como eran antes, se se chegaban, se non se chegaban a tempo. Que se presenten no mes de novembro non me parece mal, me paréceme ben, todo o contrario. Empecemos a traballar entre os grupos políticos, do goberno e da oposición, con ideas aportando uns e aportando outros, para que sexa o máis representativo da veciñanza de Mos, pero non empecemos no mes de outubro, empecemos desde xa a preparar o seguinte. As realidades e os números téñenos vostedes, todos nos traen encima da mesa e falámoslo e discutimos. Saben vostedes, cada grupo defendemos a nosa maneira, as nosas posturas nas comisións, pero indudablemente todos, eu me imagino que todos, do primeiro ao último dos 17 concelleiros, bueno, 16 máis a alcaldesa, tratamos de facer o mellor para os veciños de Mos, e, polo tanto, é acadar o mellor. Cada un desde a nosa visión global política, non? Da nosa ideoloxía. Pero eu penso que se queren ese voto de polo menos non dicir non, empezalo a traballar canto antes para a vindeira oportunidade. Nunca lle vamos a poder dar ese sí, simplemente porque nós non estamos aí, non somos goberno e faríamoslo de outra maneira. Non se fían de nós. Eso é algo que defende o Bloque Nacionalista Galego. Eso é o único que quita a potestade e a legitimidade da súa idea. Pero o que sí, que en aras de acadar, temos exemplos cercanos onde o Partido Popular apoiou o presuposto do Partido Socialista e non pasou absolutamente nada. Os que se han beneficiados ao final son os vecinos, de que se chega a consensos e se chega a acordos. Así que, en aras de eso, sentémonos todos e falemos destas cousas non 15 días antes, nin un mes antes, porque isto non son cousas de decidir no momento. E miremos esos resultados e de verdad que sean, todos sabemos a situación crítica que ten o Concello en canto ás contas, vamos entre todos, non só o goberno, senón tamén a oposición a sacalas adiante. Nada máis. Gracias, Alfonso. Simplemente, antes de rematar, puntualizar que, a ver, en general son pequenos axustes. Aquí non hai grandes diferencias entre o presupostado e o que se liquidou, pero sí que podíamos obvialos e seguir presupostando o mismo. Creo que é un exercicio de responsabilidade ir xusto ao que se liquidou. Eu que quería dicir que non había ocurrido nunca. En canto á celebración das bodas, hai un motivo claro. Non quere dicir que non se casen ou que se casen máis pola iglesia que polo que é o nivel de xulgado, non? A cuestión é que esa tasa ou ese canon, ese que se aprobou aquí en pleno, era para as persoas que non son de Mos. Con que un dos noivos sexa de Mos non se lle cobra. E realmente, pois, casi todas as persoas que se veñen a casar ao concello ou son os dous de Mos ou é un de Mos. Entón non se ingresa prácticamente. Ese é o motivo de que non hai prácticamente ingresos. Bueno, pois vamos a proceder á votación do orzamento para 2016, que ascende a un total de 9.524.885,26 euros. Votos en contra? Gañamos, Partido Socialista, BNG, votos a favor, Partido Popular, queda aprobado por maioría. E pasamos resolucións de alcaldía, que como saben se preguntará en rogos e preguntas, as comunicacións neste caso non hai. E pasamos ás mocións. Empezamos pola primeira moción que a presenta o Partido Popular para a sustitución da condena penitenciaria de Maribel Lorenzo Alonso por traballos sociais á comunidade. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Ben, foi dictaminada na comisión informativa a moción en data de 26 de novembro de 2015 e foi votada pola unanimidade dos comparecentes. Bueno, vou a expoñer a moción que presentamos, moción para a sustitución de condena penitenciaria de Maribel Lorenzo Alonso por traballos sociais á comunidade. Maribel Lorenzo Alonso, de 28 anos de idade, con domicilio en Cela, é nai dun fillo de 5 anos de idade, está a cargo dunha familia que forman sete membros. Atópase actualmente cumprindo condena na cárcere a Lama desde o pasado 29 de outubro. Maribel é unha moza tranquila e afable, traballadora indefinida na empresa Cristal Xío, e moi apreciada polos seus veciños e veciñas, así como no seu entorno laboral, ata que iniciou unha relación sentimental cun delincuente co que viviu en parella durante un período de entre 2 e 3 anos. Ela tratou de alonxalo do ambiente delictivo, obxectivo que non acadou e lamentablemente acabou perxudicando directamente a ela. Aínda que ela nunca cometeu ningún tipo de crime nin ningún roubo, se acompañaba en ocasións a súa parella no vehículo cando se dirixía a perpetrar os atracos, motivo polo cal foi detida en algunha ocasión e acusada como cómplice, o que lle acarreou antecedentes penais. Este home abusou de Maribel Lorenzo en todos os sentidos, maltratándoa incluso física e psicoloxicamente, existindo cartas escritas por el nas que recoñece dito maltrato. Perdón, é que quedamos no comisión, creo que non sei se quere seguir falando, que non íbamos a falar de todas as cousas, que son asuntos personais, que íbamos directamente ao grano do... Pero non é pública a moción, o sea, non a leo entonces. A ver, non pasa nada. No, sí, bueno, pero bueno. Vamos a ver, nós o que tratamos é de que estemos todos de acordo en apoiar esta moción. Sí, por suposto. Si vostedes piden que non se lea todo o argumentario, Vale, non o leemos. Bueno, entón Vale. Entón vou ao acordo, entonces. Vale. Leo o acordo. O acordo, en definitiva, é que a Corporación Municipal Mosense, en recoñecemento ao seu total e honesto arrepentimento e cambio de vida de fai 4 anos, e para que poida continuar insertada socialmente e facendo unha vida persoal e laboral normal, se una o pleno apoio social manifestando a Maribel Lorenzo Alonso, solicitando ao xuiz de institucións penitenciarias a sustitución da condena de 3 anos e 3 meses de cárcere por traballos á comunidade no Concello de Moi, para que poida seguir cuidando do seu fillo e o resto da súa familia. Moi ben, pois vamos a proceder á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobada esta moción por unanimidade. Eu desde aquí quero darlle as gracias a toda a comunidade de Cela, Protección Civil, compañeros dela, polo apoio que lle estades prestando. E creo que podo facer en nome de toda a corporación moitísimas gracias de corazón. Vamos a pasar á seguinte moción que gañamos para adherir o Concello de Mos á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística. Someteuse a dictamen da Comisión Informativa de Urbanismo, data de 26 de novembro de 2015, foi dictaminada a favor polos membros de Gañamos, PSOE e BNG e a abstención do grupo do PP. Ten a palabra o voceiro de Gañamos. Nós, o que solicitamos é esa adhesión do Concello de Mos á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, porque consideramos que o Concello actualmente pois, que carece de personal suficiente, ademais de medios materiais, pois, para levar adiante esta que son as funcións dentro do Departamento de Disciplina Urbanística. Entendemos que carece de equipos informáticos suficientes, sobre todo na parte do equipo técnico. O Departamento de Disciplina Urbanística tamén se atopa sin digitalizar, por iso hai que acudir ás instalacións para comprobar pois, o volumen de papel de expedientes que se amorean sin ningún tipo de orden nin xeito. eficiencia no tema de cando se solicitan informes, informes que sobre todo de inspección concretamente, que non se tramitan ou se deixan, ou se os informes se redactan de maneira bastante incompleta, digámoslo así. Entonces, por ese motivo, solicitamos esa adhesión á APLU, que a APLU se ven actualmente ten competencias en materia de suelo rústico, que así xa o dispón a Lei do Suelo de Galicia. Queremos que as competencias da APLU tamén se remitan ao que é o suelo urbano e de núcleo rural. Desa maneira, a APLU pasaría a ter as competencias de inspección, supervisión, sanción e reposición da legalidade, xa non só en suelo rústico, sino tamén en suelo urbano e, como dixemos, en núcleo rural. Actualmente, existen uns 53 concellos galegos adheridos á APLU, concretamente uns 11 dentro da provincia de Pontevedra. Se ben é certo, bueno, afirmaba na comisión informativa o representante do PSOE que a APLU se encontra actualmente un pouco colapsada, desde o meu punto de vista personal, que algo me dedico a isto, entendo que a APLU funcionaría moito mellor asumindo as competencias do Concello que o propio Concello de Mos en sí. Entendemos que existe un problema, que é un problema ademais da falta de recursos materiais e recursos personais, que é o problema da cercanía do personal político pois, á cidadanía. A cidadanía, pois, o personal político sí que lle costa pois, emprender expedientes de reposición de legalidade sancionador. Só unha pregunta, cando sabe unha moción, a que se refiere con personal político? Membros políticos. Concelleiros. Concelleiros. É evidente que existe pois, é complicado manter unha imparcialidade respecto aos veciños pola cercanía á hora de tomar decisións de apertura de expedientes sancionadores ou de reposición de legalidade. Xa vemos que obras menores que se solicitan como tal acaban constituindo obras maiores. Determinadas personas, empresas que con licencia do ano 2009 caducada, por tanto, a esa obra habría que empezar no plazo de 6 meses e terminar no plazo de 3 anos, pois continúan construindo, excedendo incluso a licencia que se lle deu no seu día, con exceso de volumen e con exceso de alturas, e incluso dentro do propio departamento, pois, propios intereses. Entonces, por ese motivo, para conseguir unha imparcialidade do departamento de urbanismo, solicitamos que esas funcións se lle concedan á APLU con unha completa adhesión. Partido Socialista. Sí, ben, con respecto á moción, como rectificar é de sabio. Nós na comisión votamos a favor, inda que manifestamos as nosasas dúbidas sobre a capacidade da APLU para facer fronte a levar esta función dentro do ámbito do Concello de Mos. Como decía, rectificar é de sabios. Vámonos a abster por unha sinxela razón. Non só porque non creemos que teña capacidade, sino porque, como defendía agora mesmo o concelleiro de Gañamos na súa presentación da moción, hai unha dificultade, o sea, está clara que non pasa moito, só pasa moito máis que esa cercanía da que falaba entre pois, membros políticos dun concello e a veciñanza. Pero non ben pensado, o feito de transferir as competencias en materia de urbanismo a un organismo como a APLU, pois significaría neste caso, inda que perderíamos eso, que sería un, pois neste caso, pois quizáis daría maior transparencia á relación que teñen os concellos cos seus veciños, perderíamos precisamente a que teñen os técnicos cos vecinos, é dicir, non é só que non teña capacidade a APLU para facer e levar isto adiante, cas listas de espera que ten agora mesmo, senón por algo moi sinxelo. Os veciños onde veñen protestar é ao concello. Os veciños queren unha cara e poñerlle cara ao que lle dice que sí e ao que lle dice que no e ao que non lle dice nada. E, polo tanto, creemos que eso sexa a AFLU, que sexa un organismo que non ten agora mesmo no Concello de Mos unhas oficinas, non ten unhas persoas responsables a que dirixirse, e pa que vamos a engañarnos, chamarlle o que lle teñas que chamar á cara. Pois eso non o queren os veciños. É polo mismo que non triunfan en España, neste país, polo mismo que non triunfan os bancos online, porque non lle pos cara e non teñen oficina. Pois este é exactamente o mesmo. Polo tanto, non acabamos de verlo. Non acabamos de verlo, polo tanto, rectificamos o noso voto e pasamos a que sexa de abstención. Indudablemente, non é voto en contra porque creemos que hai que dotar ao urbanismo e creemos que votar agora mesmo pois, en contra significaría decir que o traballo que se está facendo nesa maquinaria perfectamente engrasada pois gripa bastante. E como non estamos de acordo, pois tampouco vamos a dar ese voto que apoiaríamos a labor do goberno, neste caso, porque creemos que non é así. Pero sí entendemos que perderíamos a trazabilidade entre os veciños e os técnicos. Fora os políticos, a cara tamén nas dan os técnicos, entonces entendemos que se perdería eso, esa cercanía, e unha cosa non xustifica a outra, por tanto, vámonos a abster. Gracias, BNG. Nós mantemos o noso apoio á moción. Ten a palabra a concelleira de Urbanismo. Bueno, eu un pouco tiña pensado contestar de outra maneira, pero un pouco fidel polo que fuche dicindo, pois vou ir contestándoche. Me parece que, xa vos lo dixen na comisión e o repito, cando se escribe hai que ser moi responsables do que se escribe, porque se non tendes coñecemento total e que vos consideredes que se perden papeles, o sea, volvedes a estar faltándolle, e creo recordar que tedes que pedir disculpas ao personal de urbanismo. Por sorte podo dicir que levo 5 anos alí e non se perdeu un papel nin un expediente. Esa é a vosa percepción, porque ao mellor non vos sirven a información no momento que vos deseades. Hai unha forma a seguir, vos pedídelo, eles o buscan e cando teñen a disposición vos lo deixan ver. Vos entenderedes que, como ben acaba de dicir Alfonso, os técnicos do Concello de Mos e do Departamento de Urbanismo están por veciños de Mos, non só para cando chegue oposición e quera un informe darlle o momento. Iso se vos lle chamades que se perden, pois bueno, volvo a decir que me parece moi ben e recordaré ao personal de urbanismo que por moitas disculpas que pidades seguides dicindo que traspapelan os papeles e que non fan o seu traballo correcto. Falades de informes incompletos, mal feitos, estades faltándolle á policía e aos técnicos de urbanismo, porque vamos, que digades que hai informes incompletos, mal feitos, poden a vosa percepción estar mellor ou peor, pero que vamos, eu poño en aquí, vamos, informes como fan os técnicos do Departamento de Urbanismo, hai poucos concellos que poidan presumir deles. O sea, me parece penoso. Personal insuficiente. Home, que falemos de fai 6 anos ou 7, no 2009, que había nunha plantilla un arquitecto técnico e un auxiliar administrativo, pero que agora falamos dunha plantilla de 8 personas, estable e preparado, con un técnico administrativo, con un responsable de disciplina, con dous arquitectos municipales, cunha enxeñeira, con, vamos a ver, con dúas auxiliares administrativos. Vos parece personal insuficiente? Un presupuesto que ten 400.000 euros o Departamento de Urbanismo. O sea, vamos, me parece falar por falar. Equipos informáticos deficientes. Mira, eu non sei se falastes cos funcionarios, pero o ano pasado se lle cambiou o ordenador a todos. Que cas características que eles pediron e o que eles quixeron. Entón, de onde están eses equipos deficientes? Me parece, vamos, é máis, teño que dicilo, aínda que non quede, creo que de todo o Concello é o departamento mellor dotado, tanto informáticamente como en personal. O sea, vamos, me parece. Despois falades de a APLU mellor co Concello. Aínda que, bueno, xa me quitou un pouco Alfonso do que eu quería dicir. A APLU mellor co Concello. Paso a pelota a APLU que pelee cos veciños, os veciños que se busquen a vida para chegar á Xunta de Galicia, non saben a quen nin como. No, perdona. A nós, a este goberno nos votaron e eu estou como concelleira de urbanismo para oír aos veciños, o denunciante e o denunciado, como dice Alfonso, oír palabras bonitas e palabras feas, para oír de todo. Pero para mí sería moi fácil decir convenio ca APLU que calquer problema, mire, vaya usted a Santiago ou a Pontevedra e busque salida. No, que os técnicos do Concello están para estar oindo aos veciños, para axudarlle a regularizar, para demoler se hai que demoler, para sancionar se hai que sancionar, para o bo e para o malo. Pero vamos, pasamos a pelota, non. A mí non me botaron a pasar a pelota á APLU, por non decir o mal funcionamiento da APLU. En Rústico funcionamos, non fai falta estar adheridos pa mandarlle todo á APLU. Non sei, en Rústico todo se manda á APLU. Podo dicir aquí alto e claro que todo o que se mandou non tuvo ningunha resolución, ningunha. Entón, ao mellor hai que falar un poquillo desde a experiencia. Non me quero imaginar mandando o resto. Despois me dicen ustedes, no, é que no Concello de. Miraba fai un momento o resumen e eu lle decía a ustedes, o que pasa co Concello de Mos, cada vez que fai unha demolición dun muro non o publica, non sale no periódico. Pero pa si non o saben, recientemente o ano pasado se demoliron 3 muros, unha casa, hai 7 demolicións pendientes e unha máis que reforma e demolición. Entón, outros se teñen que informar un poquiño máis de se funciona o Departamento de Disciplina ou non. Se incorre cada denuncia que entra. Se tramitan todas as denuncias que entran pola porta, cando a maioría, claro, ustedes dirán, non se incoa expediente, a maioría, o propio técnico administrativo dice que isto é de juzgado e que isto é de propiedades, hai cousas que o Concello non se pode meter, nin ten que meterse. Entón, vamos, despois caducidade de expedientes e que non hai prórrogas. Entón, non entendo, se todo o mundo sigue facendo casas e demais sin pedir prórroga, por que temos unha cantidad de número de prórrogas que se piden no Concello? Non sei, creo que estamos en distinto urbanismo, totalmente. Caducidade de expedientes, en iso teño que dar a enhorabuena, e está aquí diante Víctor. O leva estrito e riguroso. Cando cumplen un ano, caduca e volve a incoar todos os expedientes. O sea, que guste ou non, ao ano hai que caducalo e volver a abrir se está sin resolver. E o leva por orden riguroso. Bueno, e despois falan de imparcialidade, que de cercanía. Pois sí, eu quero ser cercana, eu quero estar con todos os veciños e oílos. Cando veñen a denunciar, porque teñen razón se lle está afectando o que está facendo o veciño. E cando vengo denunciado a pedir axuda e como poder resolvelo tamén quero estar cercana. Iso non significa que teñan que cumplir co que teñen que cumplir. Que pa iso están os técnicos, eu non fago os informes. Os informes os firma un técnico. Sabe que según o que firma acaba no juzgado. Entón, sinceramente, a APLU non estou a favor, nin porque o seu funcionamiento, que malo non, o siguiente, nin porque os veciños non teño que pasarlle a pelota a APLU. Eu creo que sigan podendo vir ao Concello de Mos, ao Departamento de Urbanismo, con todos os problemas que teñan. E non lle vou falar, porque xa sería, vamos, ser un pouco repetitiva, que funcionará moi mal o Departamento de Urbanismo, pero se pasou por Cívidas, que se sabe que un programa que iba contabilizado e preparado todo, porque igual parece que os expedientes están por alí tirados. No, todos teñen un orden e sabemos en todo momento onde están, porque Cívidas recolle cada vez que pasa un arquitecto, que pasa o técnico administrativo, a que pasa a disciplina, 646 expedientes levamos no ano 2015. Non están os técnicos saturados, están ao 100% que como teñen que estar. Non teño máis que dicir. Mire, antes de pechar vostede a moción, quería dicirlle que eu hai departamentos que me parece que funcionan mellor que outros. A verdad que este é un dos que mellor funciona para min. E mire, esta moción que vostede presenta, lle digo unha cousa, fai 10 anos a presentaría eu, seguro, eh? Eu xuro que seguro que a presentaría eu. Porque, mire, eu me cansei de reclamar precisamente o que vostede está reclamando hoxe. Pero hoxe non ten lugar que vostede reclame. Nos costa 400.000 euros manter ese departamento nas condicións que o quixemos manter. Bueno, eu creo que si caracterizaba algo o departamento de urbanismo era as listas de espera. Miguel, pola súa profesión, me imagino que vostede se acorda cando un iba ao urbanismo a pedir unha licencia para algo, que ao mellor tiña que esperar algúns anos. Eso pasaba moi a menudo. Ou lle daban outra resposta despois de pasar un montón de tempo e iba a preguntar que pasaba co seu expediente. Eso pasaba por moitos motivos, pero basicamente eso pasaba porque solamente había unha aparelladora e un administrativo. E todo o resto do personal era do plan laboral. E eu era unha firme denunciante de que un departamento tan confidencial, ademais, como o urbanismo, non podía ter un arquitecto hoxe e outro mañán, un enxeñeiro hoxe e outro mañán. Entonces, como non era o obxectivo daquel goberno, pois todo o personal que estaba no urbanismo era deses plans que financiaba a Xunta 6 meses e despois iban para casa. O que conlevaba eso, a cantidad de información co que se iban. Os veciños de Mos iban un día e se encontraban cunha cara, iban aos 2 meses tiñan outra cara, e ao ano tiñan outra cara, era un auténtico desbaraxuste. Os resultados están aí, que podemos falar, pois teño aquí os datos de que no 2007 se tramitou unha licencia de actividade, e no 14 101 e no 15 62, no que vai de ano. Ou, por exemplo, teño algún dato máis por aquí, que non se tramitou no 2007 ningunha devolución de aval, ningunha de disciplina urbanística, ningún. Este ano 14 foron 104, o 2015 85, aínda queda todo o mes de decembro. Quero dicir que isto non Eu lle agradezco que presenten mocións para mellorar os servicios, porque sempre son mellorables. Ahora, o que non se pode é falar de personal insuficiente cando lle pido que vaya aos datos e non hai un concello en Pontevedra, non hai ningún que teña dous arquitectos. Pero ningún de ningún número de habitantes, lle digo. Os únicos arquitectos con plaza propia de toda a provincia é Pontevedra e Mos. Non hai máis. Dous arquitectos, unha aparelladora, un enxeñeiro, un técnico de administración general, tres administrativos. Se traduce en 400.000 euros. Iso é un esforzo económico como para que eu lle diga que esta moción non ten lugar, ou para que me diga que non teñen material, cando se lle cambian todos os equipos, ou como para que diga que temos presión dos vecinos. Pois mire, podemos mellorar sempre, pero a moción vai ser de tono, se quere que lla votemos a favor. O organismo da APRU é a antítesis do que queremos nós. Evidentemente, hai determinadas cuestións polas que veñen os vecinos ao concello que a mí me resultan moi desagradables, pero moito, que é precisamente pola disciplina. Porque non sei como é que acaban discutindo ou pelexando ou denunciándose dous veciños ou dous familiares normalmente e o concello no medio. Entón é algo moi desagradable ter que dar a cara, ter que coller o técnico que explique por que se está denunciando, por que continúa o expediente, é o máis desagradable. E desde logo o máis cómodo para min, para quedar por encima do ben e do mal, é decir, mire, ese é un tema da Xunta, ten que ir vostede a Santiago porque non depende de nós. Pero iso non é o que nós debemos facer, nós debemos estar ao lado dos veciños, como lle decía a concelleira, e pasar eses malos ratos, porque desde logo que cando veñen por un expediente de disciplina non se crea vostede que veñen con ganas de reírnos un rato. Veñen pedindo guerra e dicindo á alcaldesa, explíqueme por qué me foi a policía a casa, e deme unha explicación, situacións moi violentas, moi violentas. Pero a pesar de ser violentas, a concelleira, a alcaldesa, máis o equipo técnico, pois as vamos solventando. E por eso, con todo o cariño, lle digo que esta moción, 10 anos atrás, sería unha moción moi apropiada, que eu faría a miña, seguro, pero hoxe non. E lle digo de verdad que revise os datos que lle dou da provincia de Pontevedra, que claro, que se nos diga a nós que hai pouco personal, pois non pode ser. E ten vostede a palabra. Non só o problema non é unha falta de personal, sino a posibilidade de que se lle deixe traballar con imparcialidade. Decía que os veciños teñen que porlle cara ao personal que tramita os seus expedientes. Vamos a ver, nós temos que diferenciar o que é o Departamento de Disciplina Urbanística e o que é o apartado de licencias. Nós estamos completamente de acordo que as licencias as sigue tramitando o Concello, porque ademais o APLU non ten competencias neste ámbito. Únicamente o que pedimos é que a remisión do que é o Departamento de Disciplina Urbanística, que son expedientes sancionadores e de reposición da legalidade, sea o que se lle ceda. Tamén dicía que lle faltamos o respeto aos funcionarios. Nós en ningún momento lle faltamos o respeto aos funcionarios. Únicamente o que vimos a dicir é que non se lles permite traballar e que sí que carecen de medios materiais, concretamente o personal técnico, os ordenadores do personal técnico é insuficiente. É dito por personal técnico. O que pediron eles. Vale, dito por personal técnico, e non estou inventando nada. Ben, Se cambian cada mes de versión. Me dice que sí, que cando caducan volven a iniciar o expediente. Iso non é unha solución. O expediente non debe caducar. É dicir, debe tramitarse no plazo dun ano, porque unha vez caduca se volve a incoar, e así estamos constantemente, e pasado o plazo de 6 anos, o expediente prescribe, e aí temos a construcción feita de maneira ilegal. E iso é un precedente para o resto dos veciños que sigan facendo o mismo, polo menos aqueles que se queren saltar a lei. Entonces, nós sí que queremos que iso se ceda a APLU, porque o veciño sempre vai a ter a cara do técnico que lle vai explicar que é o que debe facer, o que consiste a súa licencia, e nos excesos que cometeu cando se lle abre un expediente. Ahora, se ten que pelear co organismo que leva adiante ese departamento, ese expediente sancionador, que o faga ca Xunta, porque o Concello carece de competencia. De feito, é moi chamativo que nestes orzamentos, e o puxo de manifesto o Bloque Nacionalista, é que non se recolle ningunha partida en concepto. de de sancións derivadas de infraccións urbanísticas. Non se recolle ningún euro en ese concepto. E ademais, o problema é que xa non se incoan moitos expedientes. E sobre todo cando se tratan de aqueles infractores que son afíns a un determinado partido político. E lle vou por nombres específicos. Redcon, que aquela nave que se está montando en Monte Faquiña, ten un expediente do ano 2009 que debería estar caducado, despois de dárselle traslado, sigue construído sin cartel anunciador, superando as alturas permitidas e cun volumen construído excesivo. E sigue construíndo. Pedimos un informe de que se presentase, pedimos máis de un, polo menos dous, de que se presentase o arquitecto técnico, o arquitecto técnico, e que levantase un informe. A día de hoxe ese informe non existe. Sabemos que, se non é militante, sí que é un dos seus acólitos. Outro exemplo, Colegio Lar. Colegio Lar no seu cierre, Manuel, Colegio Lar, no Oiga, un pouco de respeto. Señor Manuel. Parece, no, pero que diga que un acólito noso, un pouco de respeto, eh? Con todos os respetos. Un pouco de respeto, Con todos os respetos Que conste en acta, que vostedes é que se pasan. Con todos os respetos do mundo. Vostedes se pasan. Sabemos do que falamos. Colegio Lar, cierre de parcela invadindo vial público. A día de hoxe non só non se lle abre expediente sancionador, sino que ademais se lle traza un vial, se lle asfalta para que teña salida por outro lado. Me parece ben que é un centro docente que haya que darlle facilidades. Ahora, invadir dominio público é outra cousa. Solo antes de que remate por alusións, porque non quero interrumpilo máis, decirlle que, mire, entonces todos os empresarios de Mos son acólitos. No. Estou falando dun concreto. No, son todos acólitos. Estou falando dun dun concreto. Unha cousa, podo presumir de que así como antes se perseguía a moitos empresarios e se trataba a patadas, No. pois que sepa vostede que conste en acta que todos os empresarios deste concello teñen línea directa coa alcaldesa, que teñen a porta aberta do concello, Me parece estupendo, a igual que porta aberta do concello para o que sea necesario. Me parece estupendo, igual Se que a este chama acólitos, No, estou falando dun caso concreto dunha moi ben. persona, dunha empresa, porque foi a licencia foi solicitada a nombre dunha empresa que está cometendo unha infracción urbanística e a día de hoxe non se tomou ningunha medida contra ela. E de feito está montando alí un pedazo de mamotreto que se mira pola parte de atrás desde a Peña de Francia, aquilo non ten justificación. Cree usted que está cometiendo unha infracción urbanística. Bueno, para iso pedimos que acudieran os técnicos municipales e a día de hoxe nadie pasou por alí. O técnico municipal co que falan a menudo xa lle explicou varias veces que é el que non terminou o informe, pero teñen falado con el aínda esta Porque semana. se está cociñando. En un solo No, sabrá, usted está acusando ao técnico de que está cociñando o informe. No, non estou acusando ao técnico, estou digo, Julia, desde me parece estupendo. Remate. Sí, remato. E despois, simplemente por alusións, personal deste concelleiro que se están facendo obras sen licencias. E o falamos, ou non o falamos. Non fai falta que señale con No, e falamos disto, que se iba a buscar unha solución. Viviendas que se construyen sin guardar alineacións con licencias prescritas, por favor. Que ten eso que ver coa APLU? Todas estas ilegalidades que para evitalas cedemos esas competencias á APLU. Vale, moi ben. Así como licencias, perdón, como obras que se fan na zona de Guizán, muros, sin solicitar licencias á Diputación de Pontevedra nin ao Concello de Mos. A día de hoxe tampouco hai ningún expediente aberto. Falamos e aquí alguén se comprometeu a que se buscaba unha solución e que esas prácticas se iban a deixar de cometer. A día de hoxe continuamos co mismo. Falamos disto ou non falamos, señor Alberto? No, por favor, que non entremos máis. No, a mí me fai gracia Guizán. A provocación non. Non ten nada que ver con que sea a súa parroquia. A provocación non ten lugar. No, simplemente porque non quero pór un nombre encima da mesa. Continúe, continúe. Únicamente queremos que o Departamento de Disciplina Urbanística se leve adiante conforme á normativa. E se non son capaces de levarlo adiante conforme á normativa, que se adhieran á APLU para que sea un organismo independiente que poda tramitar todas esas expedientes sancionadores de reposición de calidad. Moitas gracias. Xa sei que non lle gusta oír o que teño que dicir. Non sei, quere, déixalle intervir o bloque? Sí, ahora mismo. Ben, eu, dado o cariz do que está falando, eu vou cambiar o meu voto, vou abster na votación. Gracias. Votamos entonces. Votos en contra da moción. Abstencións. Votos a favor. Queda rexeitada por maioría. Pasamos ao siguiente punto, que volve a ser unha moción de Gañamos en relación á dixitalización dos departamentos de contratación, disciplina urbanística e licencias do Concello de Mos, así como o foliado de todos os expedientes existentes en papel. Ten a palabra Gañamos. Someteuse a dictamen a moción, perdón, data 26 de novembro, foi dictaminada con votos a favor de Gañamos, PSOE, do BNG e a abstención dos membros do PP. Pois, seguindo un pouco na línea anterior, o que solicitamos é que o Departamento de Disciplina Urbanística e Contratación, xa non falamos de licencias, que en principio sí que estaría digitalizado, que se digitalice todos aqueles expedientes que están tirados polo chan en papel, xa non todos os que constan, tal como comentamos na última comisión informativa, porque sería unha labor ímproba, pero sí todos os novos que se consigan ou que se poidan digitalizar, para que todos aqueles cidadáns e empresas poidan facer xestións e consultar a súa información, os expedientes a través dos canais electrónicos. Ademais que nos poñemos á altura das outras administracións que están digitalizando e informatizando todos os expedientes. Desta maneira se acurtarían prazos, se evitarían, pois, xa non decimos pérdidas, pero si distraccións e retrasos, non? En canto a todos eses expedientes, sei que algúns se folian, pero non todos na súa totalidad. Entonces, cando menos de maneira protocolaria, todos os expedientes deberían estar foliados, para evitar calquer tipo de distracción en la que non sea intencionada. Consideramos que é algo fundamental e incluso para que os propios concelleiros podamos ter acceso a eses expedientes que moitas veces solicitamos o seu acceso e nos dicen que por motivo do que sea, pois, está sendo utilizado por outro por personal, que é moi lógico, ou por outro, ou por personal político, e todo isto, pois, cos curtos prazos que temos, sobre todo cando se nos facilita a documentación para acudir ás comisións informativas e ao pleno, pois derivan en demoras e en problemas de xestión. Entonces, solicitamos que a íntegra digitalización do que é do Departamento de Disciplina Urbanística e Contratación. Gracias. Partido Socialista. Ben, nós vamos a manter a nosa postura de apoio a esta moción, porque entendemos que sería o ideal que estuvese digitalizado. En Bargantes seguimos aportando pois as nosas dúbidas de que isto poida sair adiante nun corto período de tempo, polo mesmo motivo polo que rexeitamos outras cousas encima da mesa no mesmo pleno de hoxe, e é que isto necesita unha dotación presupuestaria. Nós, como grupo municipal, como partido político de Mos, estaríamos hasta dispostos a ceder a, neste caso, aos nosos equipos informáticos do partido na sede de Mos, que ten para poder escanear a documentación, pero é que non se trata solo de convertir en PDF, metelos e poder acceder ao Concello. A problemática é simple e llanamente de que non é un PDF ao que podamos acceder só os concelleiros, senón que tamén hai que meterlle un software que permita que non podamos imprimir nin sacar copias e levalo dalí. Simplemente hai que visualizalo, non? É un tema complicado, pero sobre todo é un tema económico. A día de hoxe, o gallá pode ir adiante, pero entendemos que a dotación presupuestaria non ten os presupostos que hoxe aprobamos, por suposto, pois vai a ser complicado, pero bueno, tendemos todos, toda a administración debería entender a esto, bueno, votaremos a favor. Gracias, BNG. Obviamente unha idea pola que hai que traballar, implementar agora é dificilísimo, pero a idea non está mal, esperemos, bueno, que se traballe ao mellor alguna subvención, tanto a Xunta, da Diputación que sexa, para poder levar a cabo este traballo. Apoiamos a moción. Bueno, pois eu vou anticipar que o Grupo Popular vai votar en contra desta moción. Moción que está dando, ademais, porque ten un rogo, unha pregunta, sobre todo porque os de Gañemos non se enteran. Seguimos estando na mesma e non se enteran. E o triste de todo isto non é que se enteren os de Gañemos, que non se enteran. O problema é que aquí ahora gañamos os del río, vayan a eses palmeiros, neste caso do grupo de Podemos. Mirad, vamos a votar en contra desta moción, que entendemos ademais que non tiña que ser unha moción, podíamos seguir aforrando en comisións, como ben dice o grupo de Gañemos, porque é que é unha obriga legal. O 1 de outubro, a reforma da lei de procedimentos administrativos comuns das administracións públicas oblíganos as administracións todas en xeral, e, por lo tanto, a municipal, a que dentro dun ano, neste caso, que é o que contempla a moción, teñamos que ser unha obriga, xa non é que sea imposible, que senón que é unha obriga. Nós xa fai varios anos, como ben decía antes a concelleira, neste caso do urbanismo, a través de Cívidas, xa hai unha implantación e xa hai un desenrolo dese proxecto, que ademais custou moitos cartos no seu día, e que xa está activo en moitos departamentos, entre eles urbanismo e o caso da Axencia de Colocación, o antigo CDM. Certo é que non en todos os departamentos, que algúns departamentos non era tanto reacio a este goberno a súa implantación como sí ese medo aos cambios que teñen a veces os funcionarios ou a xente que traballa, os traballadores en xeral, pero que gracias a Cívidas, e neste caso ademais a propia lei que nos obriga, vai a ser unha realidade pois antes, como sempre, da obriga legal que será no mes de outubro. Que ocurre? Que o sorprendente, eu pensei que se habían enterado que existía esa lei, porque a mí me sorprendía sobre todo, e isto como tema outro día da moción, cando falábamos de educación, de que inglés e informática. Pois non, señor, nin inglés nin informática, nin disciplina urbanística de ciencia do Concello de contratación. Vai a ser obriga legal para todos. Por tanto, vamos a votar que non, pero non vamos a votar que non sencillamente porque aquí de momento os tempos os marcamos nós. Xa estamos cansados, creo que lo venimos dicindo desde fai bastante meses, de que Gañemos se suba ao carro de calquera cousa, con tal, acúsanos nós da prensa, sin embargo, eles se suman a calquera carro. E o triste de todo isto, señores do PSOE e do BNG, é que lle estén facendo de paraísos. Porque a vostedes o que vai a pasar é que o van a fagocitar. Porque ao final a propia xa absolutamente de todo. Por tanto, o noso voto va a ser no, pero creo que xa ben claro aos veciños deste concello de que vai ser que non á moción, pero vai se aplicar en tempo e forma como marca a lei. Nos parece moi ben que se informaran e que leran a nova normativa que vai entrar en vigor neste próximo ano. O que sí que esperamos é que para a súa entrada en vigor sí que este en funcionamento e implementado toda a digitalización do Departamento de Disciplina Urbanística e contratación, que basicamente é o que falta por implementar. Entonces, o que sí que solicitamos é que de maneira progresiva e paulatina, antes da súa entrada en vigor, que sí que se sacan adiante todas estas modificacións que son tan necesarias, sobre todo para que os propios administrados teñan acceso a toda a información e póidanse acortar plazos e mellorar a xestión municipal. Sí. Nada, decirlle neste caso ao concelleiro de Novas Tecnoloxías, que me imagino que por eso sería el o que participou, que xa facía tempo que non nos escoitábamos, pois dicirlle que, bueno, que está ben que volva a falar en público, como ben di. O triste que sexa pa marcarse unha chulería dese estilo de lo hacemos porque nos dá la gana, vindo a dicir o mesmo que foi o que dixo, de que os tempos marcan os vostedes. Bueno, triste que esa sexa a defensa que fai vostede neste caso da súa postura. Eu entendo neste caso que cada grupo político defende as mocións en función pois, do que estima, dos argumentos que estima. E nós temos moi claro por que estamos de acordo con esta moción. E é que estamos de acordo con esta moción porque que o feito de que a lei obriga a que no mes de outubro do vindeiro ano se teña que cumprir non significa que o 1 de outubro do vindeiro ano empecen vostedes a digitalizar, senón que o 1 de outubro ten que estar digitalizado. E ao ritmo que van vostedes, perdone, pero moito me temo que aquí os palmeiros non estamos de acordo en que vayan vostedes a cumplir. E, polo tanto, é o motivo polo cal vamos a apoiar esta moción. Creo que o tono da súa intervención non foi o axeitado, porque creo que hoxe se defenderon bastantes puntos encima de, ou tuvemos os concelleiros desta corporación bastantes puntos encima da mesa, bastante máis positivos que este grupo a vostedes se marca a chulería que se marcou aí un momento. Nada máis. BNG. Ben. Que, bueno, animouse un pouco o pleno, pero claro, eu creo que ten que cumplirse o pleno, este pleno non ten razón o Alfonso. Pero non, que non ten sentido, o sea, non te vou contestar porque é ridículo, non? O sea, ten razón na prepotencia, sabemos que no, a concellería é máis tachipiruli, a máis moderna, a máis eficaz, pero bueno, hombre, un pouco de disciplina que ter, eh? Eu vos pido disculpas públicamente se tuve pedidas no que pude haber faltado. O que pasa que a cuestión era a seguinte, hombre, eu creo que había que defender, estamos cansados destes últimos meses de escoitar sempre de que non hai que facer comisións informativas, que hai temas que non tal. Isto é tan sencillo como haber preguntado. O tema, o que realmente é o que me indigna, eso non mo pode quitar ninguén, que me indigna é que isto pudo ser preguntado. Pero mirade, a factura electrónica fixémoslo en 3 meses, e a factura electrónica é unha realidade hoxe. E vamos a estar adaptados tamén á lei, porque aparte non nos queda outra. Entonces, pero é que xa hai un proxecto, como vos decía, porque se hubiéramos falado, hubiéramos preguntado, Cívitas, como está funcionando perfectamente en urbanismo, como está funcionando perfectamente en axencia, é unha realidade, e a digitalización vai ser unha realidade dentro de varios meses. O que está de máis é levar isto non é unha moción. Ao final, levouse porque vale, pero non é unha moción. Era tan sencillo como facer unha pregunta, esa é a miña indignación. E sobre todo que ao final traten de fagocitalo todo. E de que gracias a que vemos na prensa, Gañemos, gracias a Gañemos, se digitaliza o Concello de Mos. Pois non, señores, porque hai unha lei do Gobierno de España que obriga a facelo. Porque aparte que a moción está ben clara, de que non se hayan enterado, de que pon o Departamento de Contratación e Disciplina Urbanística, non todos, porque non é inglés nin informática, como na moción de educación, todos. É o único. Entonces, pedirme disculpas neste caso, o grupo a quen se pudera sentir herido nas miñas declaracións, o único que era estar indignado porque é que isto non é unha moción. Isto é que dé máis debate do que tiña que dar. Quen é o voceiro da moción? No, digo que ten o uso da palabra. Sí, nós somos o propone. A ver, Pepiño, solamente preguntaba para que conteste. Despois das horas. Veña, Miguel. Nada, únicamente, respecto ao resultado da moción, lógicamente, o tema dos apartamentos en concretos, porque son basicamente que están sin digitalizar, son os que máis problemas están dando, basicamente os de urbanística. Sabemos que outro departamento, os outros basicamente están digitalizados e aínda non hai ningún tipo de problema. Pero o de disciplina urbanística sí que realmente é realmente sí que ten problemas, porque só hai que ver ali os funcionarios, concretamente a Miguel, que calquer día deste colle unha baixa porque lle caen os expedientes encima. Entonces, non sei como se pode controlar plazos ou calquer outro tipo de información tendo todo aquilo en papeles e sin organizar. Entonces, sabemos que nos vai a coller o toro, que cando chegado o plazo de octubre, ese departamento non vai estar digitalizado. Por iso, a nosa moción, é dicir, de que nos poñamos as pilas e que nos cumpramos os plazos establecidos e marcados pola lei. Moi ben. Procedemos á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Sobre BNG, Gañamos, queda rexeitado por maioría. Vamos a someter a urxencia dunha moción que presenta Gañamos. Hai que votar a urxencia para a súa inclusión. E voulle xustificar por que votamos en contra da urxencia, porque vamos a votar en contra da urxencia. En primeiro lugar, porque aquí estamos todos moi preocupados coa educación das escolas, cos colexios de Mos, co mantemento, con que todo este como se merecen os nenos e nenas de Mos, pero non é unha moción para debatir a súa urxencia desde o momento en que non é certo de que o Concello estea auxento dos problemas nas escolas. Eu me remonto a fai uns meses que me reunía coa AMPA da Peña de Francia para abordar o problema máis grande que tiñan desde os últimos anos, que era o saneamento. Fixemos un esforzo coa Deputación de poder invertir 50.000 euros para subsanar o problema que en aquel momento era máis urxente e importante, que era o saneamento da Escola Peña de Francia. A partir de aí se nos pide un estudio dese colexio. Sabemos todos que é o colexio máis antigo, unha vez que se fai unha nova escola en Castro Mos, é o máis antigo, que merecería ser unha escola nova, por suposto, pero que acordamos de pedir por lo menos á Consellería un estudio en profundidade para unha remodelación total de o que integral de toda a escola. Non é motivo de urxencia desde o momento en que tanto a concelleira como a min estamos preocupados con esto, e a concelleira igual que eu, que sábeno todos, esta semana estamos reunidos co conselleiro. A concelleira traballa de man a man coa AMPA, co equipo directivo, e cando me corresponde a min, me vou a Santiago as veces que sea necesario e a Pontevedra. Que a resposta non sea a que nos gustaría ou o rápido que nos gustaría, pois seguro. Pero non hai deixación de funcións, e por eso que vamos a votar en contra da urxencia. Esta moción corresponde ao mes de decembro, entrou por rexistro o día 27, e, polo tanto, no próximo mes ven no orden do día do pleno, e eu espero pois, que o próximo mes xa teñamos alguna noticia para darlle a AMPA da Peña de Francia, porque me comprometín con eles a facer un estudio integral desa escola. Pero quero deixar claro de que vamos por orden de prioridades. E a prioridade para o ano 15 non era esta, era o saneamento. Foron 50.000 euros. A siguiente vai a ser esta, pero estamos no ano 15 todavía. Ten a palabra. Bueno, eu creo que está ben. Non esta proposta é unha proposta, non é puramente unha moción, senón unha proposta que de acordo ao regulamento se presenta no pleno para que o pleno decida se acepta ou non como proposta. Eu sei de que non é un procedimento regular, é un procedimento habitual, é un procedimento legal, e a base de presentar esta proposta é precisamente que a concelleira, a alcaldesa tamén, teve unha reunión esta semana co delegado Co conselleiro. Conselleiro. E para que levarades o aval desta corporación, porque non é en plan negativo, é unha proposta en plan positivo, para que esta corporación vos apoie na proposta de que ese compromiso que vostede fixo no mes de marzo de solicitar á Consellería antes de que acabara a legislatura anterior, e que por isto tamén de falar do Consello de Interior, merecía un plan de recuperación e rehabilitación integral, que posiblemente serían varias fases, como non houbo resposta, nin agora, nin antes por parte da Consellería, e a nosa proposta era que se incluíra isto para que vos forades co aval da corporación, que é o máximo órgano representativo dos vecinos e vecinas. Que non queredes aceptar. Pois, ides vos. Non aceptamos a urxencia, e lle digo porque, mire, eu outro día na Diputación de Pontevedra o Grupo Popular votamos a favor dunha moción do Partido Socialista que presentaba o alcalde de Nigrán, que tiña toda a lóxica, pedía que a Diputación instara a Xunta a que invertise todo o que fora necesario nas escolas e non sangrasen os concellos. E votamos a favor, comprende? Pero que hai que seguir un rigor. Entonces aquí nunca se aceptan mocións por urxencia máis que verdadeiramente urxentes. Urxente sería que houbese unha desgracia, Dios non o queira, na Costa de Francia. Entón, habría que ter unha moción por urxencia. Pero o procedimento teño que facelo igual para vostedes, para o Partido Socialista e para o Bloque. Esta moción ten que seguir o seu transcurso no tempo, que será comisión informativa e o pleno ordinario de decembro vendrá esta moción. Vostede sabe de sobra o que penso sobre o colexio, sabe de sobra a preocupación que teño sobre o colexio e sabe de sobra que fomos por pasos a seguir. Primeiro, o saneamento, despois o estudio integral. Hombre, non terminou o ano xa e están pois aquí presentando unha moción para o estudio integral e que o Concello ten que non pode estar ausente. Pero como vai estar o Concello ausente nunha escola cando sabemos ademais que calquer problema que ocurra nunha escola nos vai a caer en primeira instancia a nós? Para os pais e para as nais non hai Xunta de Galicia, é o Concello para todo, inda que realmente as competencias non son así. Señor Troitiño, o próximo pleno debatiremos esta moción. Votamos a urxencia, sí. Sí, ben, solo unha cuestión sobre o tema da urxencia da moción e demais. Este é a título personal, esta intervención, a que fago a título personal, fago no sentido de que, por unha vez, agradezo, neste caso, que o Partido Popular, facendo uso da súa maioría, vai impedir que se trate esta urxencia. Non porque non sexa urxente, senón simple e llanamente eu son como pai, por eso falo a título personal, como pai, son un pai afectado, miñas fillas están debaixo dun teito que lle pode caer, miñas fillas pasan o frío porque as ventañas non son as novas, son as antigas do colexio, por ser o colexio máis antigo. Pero tamén teño que dicir que a mesma moción de... Esta é unha moción trampa, é unha moción trampa porque o Partido Socialista evidentemente nunca vai a poder votar en contra desta moción. Como é lógico, nós que todo, eu penso que todos quereríamos apoiar, pero bueno, é unha moción trampa para nós, para o Partido Socialista é unha moción trampa. É unha moción trampa porque nós queremos e votaremos sempre a favor esta moción, pero tamén a votaremos e con máis legitimidade se aquí non pon solo o Colexio Peña de Francia, porque os rapaces do Colexio de Atín, os colexios de Atín tamén lle cae o teito e tamén pasan frío porque as ventanas son as vellas. Entonces, non nos subamos á historia de que, neste caso, a APA e a dirección do centro, ou quen fose, mandou a nota de prensa, están presionando nese sentido, que o entendo, pero hai que defender as demandas que teñen todos os colexios, e eu son un afectado do Peña de Francia. Eu creo que a concelleira, que lle vou dar a palabra á concelleira de Educación, ten na súa cabeza as demandas máis grandes das escolas, e lle pido que as numere, as que dixo Alfonso e moitas máis. E se queren en este momento facemos unha moción conxunta de todas as melloras que teñen que os colexios recibir, me parece ben a proposta. Recibir, e a señora concelleira máis eu vamos a Educación mañá mesmo, ás 5 da tarde, E lle diremos, mire, o Pleno de Mos lle pide que faga vostede na súa axenda anual do 16 algo por todo isto. A ver, a mí o que me sorprende é que o xoves, cando tuvemos a comisión informativa, saliu este tema, eu lles puxen a todos os grupos, os que estábamos alí, como estaba a situación. Que eu o día 26 me reunín co xefe territorial de Educación e lle mandei as necesidades de todos os centros escolares para o próximo curso escolar, para que se valorasen as que se podían acometer e as que presentaba a dirección do centro que eran prioritarias. Bueno, eu mandeivos por correo electrónico o xoves, se non foi a última hora, foi o viernes, do que lle presentei a César Ares. E vos dixen, a próxima semana temos reunión co conselleiro para volver a tratalas e el nos dirá no que van a poder actuar. A partir de aí, nos seremos os que nos temos que movilizar. Bueno, a miña sorpresa é cando hoxe se me presenta isto pola mañá. Oye, Troitiño, eu o teu afán de colgarse medallas, podo entendelo, pero colgas con teu traballo, non co traballo dos outros, que levamos aquí 5 anos, e anteriormente Julia, e creo que todos estamos buscando o mismo, o mellor para todos os centros educativos. Eu non podo aprobar esta moción cando só se defende a un colegio, porque eu traballo polos 5 colegios de primaria e polos de secundaria. E levo 6 anos pois empapándome das necesidades de cada un dos coles. Vale? Entón, esa moción a mí me parece fora de lugar, totalmente. Totalmente. Porque nós estamos aquí para mirar por todos os centros. Somos conscientes de que Peña está fatal, pero tamén somos conscientes de que aquí tamén necesita que se melloren moitas cousas. Por iso, na miña circular que lle mandei e que lle presentei a César Ares, lle poño: presentamos as necesidades prioritarias solicitadas dende as direccións dos distintos centros do noso concello e recollidas na súa PXA para o seu estudio, valoración e a viabilidade de actuación para o próximo ano. Nos gustaría que dende a Consellería de Educación estudiasen a posibilidade de acadar un compromiso a realizar dun plan estratéxico anual para os colegios que están en peores situacións, que son o Colegio de Atín e o de Peña. Por iso que eu non podo, nós non podemos aprobar esta moción así como a presentas ti. Non podemos. E despois temos os outros centros que teñen tamén outras necesidades. Evidentemente, non comparables co de Peña, pero o Colegio de Sanguiñeda leva 7 anos pedindo un comedor escolar e non nos podemos olvidar diso. Por iso que nós vamos a defender as necesidades de cada un dos centros. Alfonso, como a proposta foi de vostede, quere que fagamos unha moción conxunta? Eu estaría Ou non disposto votamos a onde se urxencia? defendan todo eso, porque aparte son propostas que non fai o goberno, senón que son as reclamacións das AMPAs. das AMPAs e da dirección dos centros. Entonces, eso, estou de acordo que se defenda e que se leva a maior forza. É igual, se non se fai, por suposto que se ao final solo se chega alí e se fala de Peña, terán o noso apoio e todo o Claro que sí. do Grupo Socialista, pero Vamos a facer unha moción De primeira man vamos con todas as necesidades dos 5 colegios. Pois vamos a votar a urxencia primeiro desta moción de Gañamos, votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda rexeitada a urxencia e agora vamos a votar unha moción que facemos toda a corporación donde lle pedimos ao conselleiro de Educación a implicación urxente en todas as propostas que fai a concelleira, que facemos as extensivas a toda a corporación, das 5 escolas do concello, e que si lle parece á concelleira, para a acta, ya relata a dita. Votamos entonces esa moción conxunta das 5 escolas de toda a corporación, votos en contra, abstencións, votos a favor. Esta é a urxencia e agora a moción, votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. E pasamos a rogos e preguntas. Sí, el voto es de urgencia, pero es un voto de inclusión en el orden del día. Estáis votando la inclusión en el orden del día en base a esta urgencia. Despois votamos sí, la moción. Sí. Señor Troitiño. Non se agotan os plazos previstos pola lei para facer as comisións informativas e para facer os plenos. Que a mí me penso que se internan as cuestións da documentación, que eu que se unha semana antes. Pero non esperar pois, a acabar os plazos, un dos sábados hábiles. Son 48 horas e non se cumplen. Sí que se cumplen, pero que non se utilicen os plazos. A miña petición é que non se utilicen os plazos mínimos. Cando máis de 48 horas, se posible unha semana. Que podamos traballar é un rogo, é dicir, é un rogo ao goberno. Vale. O que deben facer ou non, porque está na vosa potestad legal, seguirnos aí apremiando que os plazos mínimos marcados. Moi ben. Mais. Logo, bueno, unha pregunta sobre educación. Sabemos que varios solicitaron unha nova parada de autobús porque están entre 1000 e 1500 metros, non cumplen a legislación. E entonces, cando vexamos ao conselleiro, vexamos ao delegado, no argumentario que el dá para contestar que non acepta eso, no argumentario que el dá, dá un argumentario falso, porque dice no punto cuarto dos feitos, dice, non se observan circunstancias de especial perigosidade no traxecto ao centro. Gran parte do mesmo está urbanizado con beirarrúas traballadas públicas. Pois o trazado non está alumeado completamente, hai distancias que están pois, a máis de 100 metros unha luz de outra, pero o que é peor, non está urbanizado. Non hai nin unha beirarrúa desde a casa dos nenos hasta o instituto. A menos que os nenos, en vez de andar un quilómetro, 900 metros, teñan que vir dar a volta á Porteliña, ir por onde hai as beirarrúas, e entón o traxecto transfórmase en vez de un quilómetro, pois en cerca de dous. E a pesar de todo, non terían beirarrúa no traxecto que vai da capilla ao instituto. Polo tanto, está basado sobre todo neste aspecto de urbanizado e con beirarrúas nunha información falsa. Falsa que descolleron quen sabe onde, ou non sei. Polo tanto, que non hai para non conceder esa parada unha falsedade. Como xa che comentei outro día na comisión informativa, que tamén os expuxeche, isto tamén yo trasladei a César Ares e vaise pasar o expediente á Secretaría Xeral Técnica. Entón, mañán volverei a preguntar ao conselleiro a ver se ten unha contestación e che direi algo. Gracias. Non hai máis. Roberto? No. Moi boas. Esa pregunta non tiña que traer outra vez a pleno, e vou dicir por qué. Por dous expedientes que estamos pendentes de que nos entregue. O primeiro, que é porque falta por a resolución final do expediente de medio ambiente polo tema del problema de Ville. Se pediu no pleno de setembro, se pediu no pleno de outubro, e se volve a repetir, e se volve a pedir outra vez hoxe. Nós seguimos os procedementos, como ben dicides, se pediu por escrito tamén o 17 de outubro, se volve a pedir por escrito outra vez o 9 de novembro, e ese expediente non chega ás nosas mans. Eu creo que se falou antes de que todo o departamento de urbanismo funcionaba perfectamente, pois nós, como grupo de Gañamos, levamos 3 meses pedindo o expediente e non se nos entrega. Outro expediente tamén se pediu outro xa este xa urbanístico, por unha reposición de legalidade urbanística, por unha obra que se fixo no barrio de Iglesia, e se pediu no pleno anterior, se pediu, se vos pediu tamén por escrito o día 17 e o día 9, e ese expediente non chega a nós. Entón, a pregunta é, non sei se facer ya o grupo de goberno, ou facer directamente ao secretario, porque se nos está impedindo o acceso aos expedientes. Que motivo hai para que non se dé o expediente? A ver, eu antes de nada decirlle que hai un procedimento, cumprindo o procedimento, todo o mundo ten acceso a todo. 9 de novembro, 17 de outubro. Solicitado dúas veces por escrito. Te digo, o primeiro expediente se fala de concentración hidrográfica, sí tuvo acceso a él, estuvo falando incluso ca ingeniera, lle faltaba resolución, sanción porque está en tesorería para pago, que é unha sanción. Pero o expediente estuvo con él, estuvo coa ingeniera, estuvo todo. Eu que lle dixen que falta parte do expediente e a resolución final nada máis. Estou pedindo que me des Claro, a copia final, final nada máis. Está en tesorería para pagar a sanción. A ver, eu aínda falei contigo outro día, Sí. e ti me dixeste está en tesorería, despois xa despois pola conta. Estábamos alí, eu e meus compañeiros. Estamos esperando, era. Aínda falei hoxe con ela, a tesorera que ten para facer o pago, dice, está aquí. Pois mira, a ver, eu, pois, a ver, o que non pode ser que non estés pedindo, reiterando esa información á espera de que? Eu non sei se me podes facer unha copia. Non sei se me pode facer unha copia desa resolución final ou non, que problema hai que facer unha copia? Falarei coa tesorera se pode facer e co secretario. No, para a tesorera non, a ver, ou temos acceso ou non temos acceso. E o siguiente expediente, ese de que creo que Aurora, non sei xa quen este, Miguel mo pediu e me dixo, está Aurora. Dixo, eu. Foi a xunta miña e me dixo, está Aurora pidindo el expediente. E dixo, dallo. Pero no, a min díxome que non estaba en expediente, non estaba. Pero se falou comigo, me dixo, está Aurora esperando el expediente. Eu sei que un día desta semana estuve aquí e un día me dixo. Pois me dixo, está Aurora e lle din o expediente, o sea que... Trataremos de ser máis ágiles. No, a ver, simplemente que nos diga, pasa por alí o mércoles e pasamos, que non vamos a... Iso non pode demorar máis, 3 meses pido un expediente. E nos o mércoles pasa por alí o tres no voso voto. Pois este tema pasamos por aí. Simplemente, aquí ten un compromiso por parte vosa, porque está dando larga continuamente. Vale, máis, Roberto. Gracias, Aurora. Bos días. Teño un rogo, non sei, sí, para a concelleira, pa Julia, sobre o problema que xa falei con ela, unha comuna de gatos que hai arriba no Tuxeiros, que a xente está moi preocupada, que hai como 25 ou 30 gatos nun descampado, encima debaixo dos pisos do Pitardo, a quen non sei para onde é. Están alí abandonados e non se sabe que vai a facerse con iso, que este é un dos temas quizá que cando habíamos falado de facer unha protectora, un refuxio ou algo así, se hubiera esto en marcha, encargaríanse eles disto. Mentres tanto, non sei como vades a facer con iso. Claro, pero ti me comentabas, Aurora, que o problema é que hai un veciño alí que é o que lle dá de comer aos gatos, o que vai reunindo os gatos, o sea, nos aí non podemos facer nada contra se hai un veciño que se está facendo cargo dos gatos e que é o culpable de algunha maneira, porque máis comida lle bota, máis atrae os gatos. Bueno, tampouco os gatos non os vas a ter No, que quitarlle de comer, castigados, Claro. deixámolos morrer de fame. Pero entendes, que queres que lle fagamos nós? O sea, ter un problema co veciño aínda por riba se lle quitamos os gatos. No, no, o veciño dálle de comer porque lle parece a él, porque, bueno, iso non ten que ver E despois co o da problema. protectora, si lle dixen que me parece moi boa idea, pero sabes que está con un porriño e de momento non hai ningunha conversación máis. A protectora quedou de falar algo máis, enseñabas ti outro día un folleto que a mí non me chegou. Deiche No copia, deche ti, me sí, refiero, sí. pero non por parte deles. No, claro. Claro, eu non supe máis de nada da protectora. Bueno, entón, Tuxeiros, eu non sei, a xente allí, nós a veces falamos por alí, a mí directamente viñeron a tamén por o tema ese, me preguntaron dúas veces. Eu non sei que contestación lle podedes dar a iso. Pois terei que pensalo e estudialo, porque a verdad tampouco sei que facerlle a 25 gatos que está alí un veciño dándolle de comer. Xa se contara que hubiera un caso parecido en San Rafael, vamos, ao final, por moito que se quitan, si volven a un veciño darlle de comer, volven a ir. Xa. Pero bueno, estudiaremos a ver si vuelven. Vale. Ahora quería tamén falar ca señora alcaldesa en contestación que me nomou antes. Eu quería dicirlle que eu traballei no concello, pero fun derivada do INEM, foi por asuntos sociais, non traballei directamente, non me presentei a ningún posto para traballar no concello. Eu sei como entrei eu, de quen ustedes falaban, sei que traballei tamén con eles, tanto con o irmán de señor Camilo, como a prima, o primo da señora Julia, tamén traballei con eles. Eu o que non sei é como eles entraron nin que posto están nin eso, porque xa estaban aí. Eu sei como entrei, eu non entrei no concello. Entrei por un curso do. Bueno, pois eu vou contestar o primeiro para que quede aclarado entre os presentes, é que o primo da señora Loureiro, vostede canto leva no concello? 6 anos. Como moito debe levar 10. Este rapaz, que se chama José Loureiro, debe levar 20 anos. 20 anos. Entonces, desta forma, cando un traballa no concello, ten que coller a toda a familia e dicir que nadie se presenta ás eleccións, porque se non vai ser que por telepatía. Ustedes falábase dos familiares que traballan. Déixeme que lle conteste, porque eu a escoitei e mire, vostede pasou por un proceso de selección igual que seu fillo, igual que tantas personas que o INEM nos entrega unha lista de personas e desa lista que nos entrega o INEM hai que seleccionar. O sea, vostede pasou por un proceso de selección. Entón, a mí me gusta decir esto para que a xente vexa que igual que entra xente do Partido Popular, entra xente do Partido Socialista, entra xente de Gañamos, porque somos todos de Mos. E cada un ten as súas ideas, os seus pensamentos, pero por eso non deixa de ter a oportunidade de traballar no Concello. Entón, eu lle aclaro que vostede viu do INEM, igual que seu fillo, pero pasaron tamén por un proceso de selección. E se fóramos tan clientelistas, eu a súa forma de pensar hai tempo que a sei, entón xa diría, esta señora que non entre, pero non é o caso agora, non é o caso. E creo que o que quería explicar eu é igual que este señor, pois o seu irmán é un profesional da pala e tuvo unha opción, vostede tiña unha necesidade e tuvo unha opción. Exactamente. Gracias. Alfonso. Ah, Miguel, sí que te pasamos. Rogos e preguntas, tes? Vale. Patricia. Quería preguntar, hai veciños de Pereiras que me dicen que tuvestes unha reunión con eles polo do alcantarillado, entonces que pa cando estaba? No, non tuvemos reunión con eles, no, simplemente que cando Me comunicastes algo alá antes do verán, non? Antes. Mira, despois de que me incorporei da baixa, lle dixen aos compañeiros que me parecía necesario, debido a que se xuntaba co final de ano, co comezo do 16, entonces, bueno, pois que é unha práctica habitual que temos de visitar por lo menos unha vez ao ano as asociacións. Ah, no, pero non digo asociacións, a mí díxome un veciño que ao parecer antes das eleccións que habíades ter unha reunión con eles de que Ah, pero que non temos noticias aínda. Perfecto. Entón pregúntame pa cando o alcantarillado, os veciños de outras. Pois estamos esperando. Nós fomos cos técnicos do Concello e explicaron o proxecto e a situación na que estaba. Vale, pero o alcantarillado non se sabe algo aínda pa cando. De Confederación e de Aguas de Galicia, non, donde nós temos o compromiso de que se vai a executar, teñen que executalo eles. Despois, a outra pregunta era como está o pintado da carretera do colexio do Escul de Cela. Pois ese é un tema que me escapa, que eu estaba de baixa. Como está eso? Está o pintado de restauracionamento no novo colegio ali, vamos. Sí, porque ahora xa se mira que máis ou menos está rematado xa o que o aparcamento do colexio. Sí, eu teño presuposto para por a ver o que nos costa pintar aquilo. Antes de que veña a chuvia, porque hai moitos días de chuvia, cando empece non vai parar. A chuvia si van ha de parar tamén. Non, para que non pasara algo. Vale, vale. Este ano non hubo día da muiñeira. Non vai haber motivo. Bueno, non sei se me explica ben. Finalmente, Máis que nada porque queda grabado, mellor a comunica. Pois mira, non hubo a verdad porque o ano pasado o balance que fixemos na memoria no Departamento de Cultura é que os grupos participaron un pouco por compromiso, de feito, os que participaron de primeiro se iban marchando e cando actuaron os últimos quedaron solos, entón queremos darlle unha volta e facer, o sea, que non sea obligatorio, pois iso, o día da muiñeira, senón buscar outra forma de que participen, veñen, sabes que veñen sempre a ese festival cobrando polo plan cultural, entón parece que solo veñen por ese motivo, é unha pena. Entón, por iso este ano, a verdad, non valoramos facer iso e pensamos en invertir eses cartos en facer outro festival ou outra cousa que participen pois, dunha forma máis agradable, quizás. E certamen de corales? Tampouco hai. Vamos facer o certamen de corales de Nadal, pero un festival infantil con corales. Todavía non se lle deu a programación de Nadal? Sí. Xa teñedes, que? Eh? Non tedes programación de Nadal? Sí, pero Pois hai que convocar unha comisión. O das corales, non. No. Foi a parte de educación. A ver, convocar unha comisión canto antes, porque xa este mércoles, martes, aproveito para dicirvos, martes, día 8, facemos o encendido do alumeado do Concello. Era algo que non habitualmente non se facía. Esto non quere dicir que haya máis alumnado, o alumnado é o mismo, pero nos parece que pode ser un día para que alí no Concello teñamos uns títeres ou algunhas historias para os rapaces. Desde que hora explicádelle eso? Ás 6 da tarde. Ás 6 da tarde habrá obradoiros para os rapaces, ás 7 será o recollido do alumnado, hasta as 8. Nos pasamos todo por escrito. Pero pasádelle toda a programación como fixemos co de violencia. De todas formas, bueno, quería dicirche o das corales, porque o ano pasado casi todas as corales tiñan o seu propio festival de Nadal. Entonces, ao final, foron 2 días, porque son moitas corales en Mos, acudiu moi pouca xente, pensamos darlle un cambio, facelo este ano igual, pero con coros infantís que veñen de fora do concello. Emilio. Están esperando. Bueno, pois, en principio, os veciños de Louredo, da zona de Rozada, están preguntando cando vai continuar a humanización de aceras, polo menos, aínda que non sea todo o tramo, polo menos hasta o final da Rozana, que é unha zona bastante habitada, e iso, aínda que en algún día parece que xa constaba no proyecto que era a totalidade, pois quedouse así. Pero constaba, sí, pero parece ser que este goberno... A ver, deixa que... Sí, Vale, eu non sei. O que sí me informaron é que sí constaba no proyecto que era a totalidade da carretera. Se non é así, ustedes me corrigen. A ver, quería contestarlle a esto. Desta parte non hai proxecto. Se fixo un proxecto de humanización desta carretera, da provincial de Xeiros a Mos. Esa iba a falar tamén, pero bueno. Sí, desta hai proxecto de 5 tramos. Desde a Nacional hasta Puxeiros hai 5 zonas que son as máis peligrosas que teñen aceras. De todos eses proxectos solamente se acometeu un, que foi o da rotonda do Alto de Barreiro. E agora, bueno, pois coa construcción do novo centro, pois tamén se fixeron alí un trociño de aceras. Pero había un trozo primeiro que iba desde a carretera nacional hasta a entrada do colexio, outro tramo que era pola curva do Leches, outro que estaba pola zona de Ornelas, de la iglesia, a entrada da iglesia pola casa de Sara, e outro final que era arriba na zona de Correos. Entón eu me vou a sumar a unha cuestión que me comunicaron os compañeiros, que había moita amabilidade por parte do Partido Socialista, de que, pois, que se ofrecían a facer interlocutores entre a nova Deputación e o Goberno. Entón aproveito para rogarlle que sería interesante retomar o proxecto de Arrifana Louredo e o de aquí da carretera provincial. Eu vou no facer como alcaldesa, pero a nivel partido, se o queren facer, estarílle moi agradecida e recoñecereillo alá donde me toque expoñelo. Me parece ben, o estudiaremos no grupo, pero de todas maneiras ustedes son o equipo de gobierno. Nós formamos parte, pero ustedes son o equipo de gobierno, con maioría absoluta. Entonces, non quere dicir que os problemas agora, porque a Diputación cambiou de color, todo o que faga mal a Diputación vamos a ter que salvar nós. O sea, nós tendremos que apoiar, por supuesto. Mire, pero continúo. Sí. Sígolle contestando. Eu non dixen que a Deputación fixera nada mal. De momento non dixen eso. O mellor non teño que dicilo. Eu solamente dixen que cada un que se ocupe do seu. É dicir, estas dúas carreteras son provinciales, non son municipales. Por lo tanto, o equipo de goberno non ten competencias en elas, nin o Concello ten que invertir en elas. Ahora, eu tratei cordialmente de decirlle, xa que nos tenderon a man de ofrecerse a desbloquear alguna cousa que poida estar aí pendiente, pois eu digo, oye, pois mira, se vos ofrecedes, creo que estas son dúas carreteras necesarias, que eu teño a obligación de facelo, eu vou a facer, pero se o Partido Socialista se ofrece e tende a man, pois eu quería dicirlle que llo agradezco, e donde vaya o direi, que gracias tamén á colaboración do interés do PSOE de Mos, non tiña ningún problema. Pero non dixen que fixeran nada malo, non o dixen. No, pero tampouco quixen dicir, o que quero dicir é que quen ten que exigir o equipo de goberno é o que ten que exigir. Por suposto. Sea a Diputación do color que sea. Por suposto. Pero xa me puxen por diante. Primeiro fago eu, por suposto. Moi ben. Segundo, non sei se exactamente competencia do Concello, pero penso que sí. Hai un proyector na rotonda de Mercadona, hai alí un estacionamiento de camións que creo que todos nos daremos cuenta de que de noite deslumbra a carretera. Un proyector de luz. Un proyector de luz que é privado, que está alumbrando o aparcamento, o estacionamiento dos camións, e creo que a rotonda se lle chega ben, porque chamarlle a rotonda é un insulto, pero bueno, aquilo que hai alí, para que encima o proyector estea deslumbrando. É unha rotonda de Mos, a rotonda de Mos onde se Onde é? Pero onde dice? Diante do Mercadona? No, é onde... No, aí hai un estacionamiento de camións privado. Ah, un desguace, é un desguace. Bueno, sí, desguace, o que sea. Ali hai un proyector que de noite deslumbra e precisamente si se ven, dado que xa vaya de paso as incorporacións da autovía, non sei na que están aí, os postes que colocaron as farolas, onde están apagadas todas. Tamén é verdad que non é só en Mos, pero si non as van a utilizar, que as desmonten. Luis, toma nota diso. E ahora que o proyector non é municipal, o proyector é privado, pero está moi orientado hacia a carretera e deslumbra. Vale. Entonces, entendo que non é correcto que estea así. No tema do alumbrado, que xa o veño, se vou dejar de volver a falar do tema xa, porque senón é unha cousa repetitiva, a entrada do polígono, pois, ese alumbrado que che sempre de eleccións, pero, perdón un momento. Entonces, ese alumbrado Oye, échale a Fran, despois contesta. Ese alumbrado na última vez se dixo que estaba nas circunstancias que estaba, bien, vale. Aos 2 ou 3 días empezou a funcionar, sí, un 25% solamente. Casualidad que eso con unha pequena reestruturación dese alumbrado, porque aí coincide que hai un término municipal de Mos e máis de Porriño, e aí estáse pisando o alumbrado novo, porque hai un alumbrado de Porriño que chega hasta a fábrica de Serra d'Agua, e casualidad, o pouco que está funcionando está aí onde están unhas encima das outras. Cunha pequena reestruturación, es casi sin máis pantallas, casi me atrevo a dicilo, casi podíamos chegar con toda a nacional iluminada hasta Louredo. Pero bueno, o que sigue sendo un misterio é que non funcionaba, empezou a funcionar, ahora funciona a mitad daquilo pouco que empezou a funcionar. Hubo un momento aí que as farolas estaban todas tumbadas para sacar un transporte especial, me imagino, do polígono, porque ese polígono o fixeron, xa unha obra impresionante, son mentes ridículas e mínimas, que sobre un polígono sin salida. Entonces, é unha salida de bicicletas, aí debía de haber un taller solo de motos e bicicletas. Entonces, si para quitar os transportes quitan as farolas, e as colocan en condicións, xa que non hubo que tuvera capacidade para facelo, eu se non teñen que volver a colocalas e que volvan a funcionar. Porque volveron a levantalas, pero están apagadas. A ver, Luis, Sí, toma nota diso. Eu quería dicir unha Esa termino, xa termino despois, si queres, se non contestas, ou se non O que falta de alumbrado? No. Pois entonces, Sí. a ver, alumbrado. Sí, sí. Vamos a ver, esas farolas sí que é verdad que as quitan cando hai un transporte especial aí. Pero resulta que cando as puxeron outra vez no sitio non lle puxeron as tapas ás farolas. As farolas levan abaixo, pero que son as tapas. E viu o de turno, e levou o cable todo. Estamos falando de casi 300 metros de cable que se levou de arriba. Ahora, nós estamos detrás da empresa, e ustedes foron os responsables deso. Ustedes son os que ten que pagar o cable por non poñerlle as tapas á farola. Que incluso, eu, pasa que, bueno, falei con técnico, dixen, primeiro busca isto, eu incluso quixen denuncialo por tocarlle as farolas sin pedir permiso ao concello. Entende? Depois puxeron as tapas, seguramente se olvidaron, e viu o de turno, que aí andan sempre, e levou 300 metros de cable, está cheo o cable, e agora estamos peleando para que nos poñan o cable. Vale? Aí hasta incluso non só aí fixeron unha cousa moito peor que xa iba a pasar por alto. Isto, as farolas cando as tumbaron, non as desconectaron, estaban encendidas, estaban no chan. O sea, bastante peor. Entonces, eso debemos de perseguilo e acabar dunha vez xa co puto alumbrado ese, porque Sí, a verdad que se fai pesado. Xa acabamos con esta historia. E, bueno, despois temos un tema, non sei por qué, o de Torroso aínda sigue igual, frente ao centro dotacional, seguimos sin nin paso de peóns, nin o lado izquierdo mellorado. É un problema que, bueno, na reunión que tuvemos co centro dotacional tamén non nos puxeron. Tamén debería de, entre outras cosas, pero bueno. Como se Gracias, Miguel. Ben, así como dato un pouco anecdótico, puxeron un cartel alí detrás do na rotonda.